Boa tarde. Reanudamos a sesión, tal como comentamos co punto quinto do orden do día, proposicións non de lei. Comenzamos cada grupo parlamentario socialista, iniciativa de doña Lara Méndez, sobre a demanda ao Goberno galego dun acordo coa FEGAN co fin de incrementar o financiamento local. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego para formular a proposición non de lei. Ten a palabra a señora Lara Méndez. Grazas, presidente. Moi boas tardes, señorías. Pois aquí estamos, novamente, o Grupo Socialista con a nosa teima, que non é outra que queremos máis cartos para os concellos de Galicia, para os veciños e veciñas de Galicia, porque desto se trata, de que repercuta na comunidade e nas persoas, sobre todo. E sabemos aquelas persoas que tuvemos responsabilidades na administración local da importancia que ter eses recursos, pero tamén somos conscientes e coñecedores que os concellos son os grandes transformadores da sociedade, desde un plano físico, urbanístico, esa transformación do concello, pero tamén desde un punto de vista económico. Teñen moita capacidade de dinamizar e de enriquecer económicamente o concello e, polo tanto, o territorio. De feito, en Lugo, por poñer un exemplo dunha gran cidade, se puxera en marcha un fondo de capital risco que está a dar os seus frutos, está a reter talento e a atraer talento. Pero tamén destes pequenos concellos, como pode ser o de Pol ou de Ribeira de Piquín, que están fomentando tamén o asentamento da poboación, dando servicios a través de recuperar un supermercado ou reabrir unha gasolineira. Polo tanto, sabemos da importancia de ter os recursos necesarios para levar a cabo as políticas. Pero tamén o sabe ben a Xunta, porque de feito a Xunta solicita unha reforma financiera das comunidades autónomas, pero, eso sí, cando gobernou en Madrid, olvidouse deste tema e nada fixo ao respecto. E agora que se abre a vía de diálogo, négase a sentarse para falar da quita, por exemplo, ou para falar da financiación das comunidades autónomas. E mentras pide en Madrid, yo nega aquí aos concellos, porque en 17 anos non foi quen de levar a cabo a reforma da Lei da Administración Local, que data do ano 97. E no que vai de legislatura, aínda non coñecemos o borrador, a pesar de que o señor Rueda e o conselleiro dixo que iría no ano 24, despois o pospuxo o ano 25 e agora xa o traslada, a ver se en esta legislatura vai. E mentras a Xunta de Galicia, por un lado, solicita máis recursos do Estado, rexeita a quita 4.000 millóns de euros. Rexeita negociar a proposta do Goberno Central, a pesar de que o punto de partida que demandaba o propio conselleiro era que precisaba de 500 millóns de euros. Hai un punto de partida do Goberno Central para negociar de 587 e non lles vale. Reducen impostos aos ricos deixando de recaudar 793 millóns de euros. Esta é a política da Xunta de Galicia. Solicitan máis recursos, deixan de recaudar, pero teñen os concellos asfixiados. E teñen conxelado o Fondo de Cooperación Local Base dende hai máis de 17 anos. Dende o Partido Socialista pedimos cousas clariñas e sinxelas. Por un lado, que se aumente o Fondo Base, que se tramite a Lei da Administración Local que garante os recursos suficientes aos concellos para que poidan ter autonomía e capacidade de planificación, crear un plan único, e temos solicitado tamén a este Parlamento, como están a facer as diputacións provinciales, todos sabemos da man de quen e que nos impulsou, incluso temos xa dito en moitas ocasións que a propia Diputación da Coruña ya dedica máis presuposto, máis orzamento aos 93 concellos que ten a provincia que a Xunta de Galicia os 313 concellos que ten o noso país. E lle pedimos unha cousa tamén á Xunta de Galicia, que é que deixe de transferir competencias aos concellos vía legislativa pola porta de atrás sen recursos. Competencias sí, pero acompañados de recursos. Hoxe mesmo veremos no debate da proposición de lei do clima como
A redacción do texto vulnera a autonomía e as competencias das entidades locales, altera o marco competitivo, limita as potestades organizativas e afecta directamente a súa autonomía. E sen achegar, como decía, ningunha partida económica. No último pleno tamén debatimos outra proposición de lei da saúde dos menores que se basaba basicamente no mismo. Máis competencias, cero recursos. Esta é a política da Xunta de Galicia de cara aos concellos. E mentras, o fondo base conxelado dende fai 17 anos con 118 millóns, a nova lei da Administración local sen coñecemento do borrador, o plan único non, e a Xunta siga a transferir competencias e deixando de exercer as súas propias. Aumenta os orzamentos dos convenios, eso sí, porque todos sabemos como funcionan estes convenios ad hoc, a ti sí, a ti no, e o sí xa sabemos tamén de que cor política é, e o que é peor, aínda encima, deixa sen executar destes fondos que poderían personalizalos e que poderían ir de forma igualitaria a todos os concellos, deixan sen executar o 30%. E mentras, os concellos asfixiados. Teñen os concellos ao límite. E dentro das súas competencias está dotado de recursos, pero non aumenta esas asfixias que ademais o podemos escenificar no propio SAF. En 2 anos, a Xunta de Galicia, en algo máis de 2 anos, subeu 2 euros a hora. En este momento, a Xunta de Galicia comprometeuse a subir para este ano 2026 4 euros hora. No ano 27 un euro máis e no ano 28 outro euro máis. É dicir, en 2 anos incremento de 6 euros. E isto por qué? Porque o Partido Socialista dixo que ou se aumentaba esa porcentaxe ou senón acabaría indo ao xulgado a reclamar o que lle corresponde. E cabe preguntar tamén si, segundo dice o PP, que o Goberno central lle debe entre 2.500 millóns ou 2.900, depende do día, según vente, vamos aumentando millóns por un lado ou por outro, pero a pregunta tamén que hai que facerse aquí, si realmente a Xunta de Galicia está convencida de que hai esa débeda coa comunidade autónoma, que fai a Xunta de Galicia? Por que non vai ao xulgado tamén a reclamar eses cartos que dice que lle debe? Ou teñen medo que salgan de onde saleu esa débeda, que era do goberno M. Rajoy? A mellor por eso non queren ir ao xulgado a defender o que creen que lle corresponde. E tamén hai que preguntarse por que eses 4 euros hora que incrementan, de onde vai a salir? Vai a salir das transferencias que veñen do Estado e, polo tanto, a Xunta seguir minorando a partida que dá para a dependencia, ou vai a facelo con fondos propios? Porque se trata de complementar, non de aproveitar os recursos que se incrementan por parte do Estado, minorando os que veñen por parte da Xunta. Este acordo, evidentemente, pode aliviar as arcas de algún concello, pero non evita a asfixia económica da maioría dos concellos. E dende o Partido Socialista, evidentemente, entendemos a postura de moitos concellos que polo menos poden ver incrementado un pouco eses recursos, pero tamén entendemos que hai que acadar a financiación do 100% que é a que ten que facer e comprometer a Xunta de Galicia. Por lo tanto, o Partido Socialista non se vai a quedar aquí, vai a seguir loitando para que isto sexa unha realidade e poder acadar ese porcentaxe do 100% da financiación que bastante teñen xa con facer a xestión sin que teña que sufrir unha merma de recursos para poder levar a cabo un servicio tan necesario en unha poboación tan envellecida como ten Galicia. Por lo tanto, o que pedimos é moi sinxelo, que xo pedimos en distintas ocasións e seguiremos pedindo, que hai que incrementar a financiación do Fondo de Cooperación Local, sobre todo o Fondo de Cooperación Local base, que é aquel que se reparte con criterios xustos, con criterios equitativos e con criterios de xusticia social para todos e cada un dos concellos, non só para os concellos do Partido Popular. Moitas grazas. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Insua.
Grazas, presidente. Bos días, señoría. Señorías, o artigo 142 da tan aclamada Constitución española que establece que as facendas locais deberán dispor dos medios suficientes para o desempeño das funcións que a lei atribúe ás corporacións respectivas e nutriránse fundamentalmente de tributos propios e de participación nos do Estado e nos das comunidades autónomas. E que di a FEGAN a respecto desto? Pois eu non é a primeira vez que o dixo aquí, non? A FEGAN, na súa última Asamblea Xeral, xa manifestou, entre outras moitas demandas, que é necesario, ademais de crear marcos legislativos oportunos, incluída esa lei de facendas locais, modificar o actual sistema de participación das entidades locais nos tributos do Estado e da comunidade autónoma, non? Mellorar ese réxime de transferencias, tamén, tanto no Estado como na comunidade autónoma, e tamén, bueno, pois, eliminar ese obsoleto réxime de subvencións reiteradas, periódicas e condicionadas, que é o que siga sendo a regra agora mesmo. E, desde logo, pois, reformar profundamente esa lei da Administración Local de Galiza, que ten máis de 26 anos, para mellorar a definición do papel das entidades locais, clarificando as competencias de cada unha. Ben, esta posición da FEGAN, obviamente, nós tamén a compartimos, tamén formamos parte dela, non? Bueno, e aí está tamén a emenda que nos fixemos, e a vista de como foi esa negociación do financiamento do SAF, bueno, pois como para deixar a FEGAN tamén sola para chegar a algún acordo neste índole do financiamento global, non? Desde logo que estaba claro, e aí tamén o carácter da nosa emenda, é que falta unha pata, é dicir, a proposta está un pouco coxa, non? Falta demandar ao Estado pois tamén para que faga eses deberes, non? Porque o sistema de financiación municipal é do ano 2004 e pensamos que tamén vai sendo hora de modificarlo. Bueno, e que di tamén o Partido Popular respecto desto? Bueno, pois depende se gobernan en Madrid ou non, porque por de pronto pois siguen moi cómodos co sistema que hai, que lles permite manexar ao seu antollo pois o 75% dos fondos que están destinados ás entidades locais. Eu atopei no último programa do Partido Popular atopei a súa proposta, era 260, non? A respecto da financiación local, dicía: promoveremos unha reforma do sistema de financiación local en coordinación co novo modelo de financiación autonómica que garantice os principios de suficiencia financiera, equidade, de igualdade en relación ao acceso aos cidadáns, os servicios que gestionan a administración locais. Bueno, introduciremos melloras na autonomía tributaria, responsabilidade fiscal. No papel queda todo moi ben, pero na realidade levamos 16 anos esperando a que o PP dea algún paso neste sentido, non? Cumprindo o que promete, porque eso estaba no programa electoral do Partido Popular. E despois, bueno, de tanto insistir nos aquí no Parlamento, pois, bueno, algo apareciu, as cousas como son, non? Pero, eso sí, condicionado como todo o que fai o Partido Popular. A que se aproba a nova lei de administración local, non sei, parece que é todo un truco de maxa, non? Nada por aquí, é dicir, nada por aló, alejo, anuncio, titular, promesa, e despois, pois xa veremos. Non obstante, que nos pidamos cambios e que se apure tamén esa reforma legislativa, o que fai é que non implica que nós que teñamos que aceptar a calquera prezo, calquera avance, non, por pequeno que sexa. Non aceptamos desde logo o conformismo de mínimos, e menos despois de anos e anos de absoluta parálisis deste goberno, non, coa reforma local. Hoxe, pois, desde logo, parece que os problemas de financiamento dos concellos, pois, por fin remataron, ou a semana pasada, non? Despois de 16 anos de goberno, pois, asina un pacto histórico, bueno, segundo a conselleira. Podría ser o que decía antes o señor Pazos, unha negociación bilateral que falaba cando falaba do financiamento de Galiza, non? Pero, bueno, na miña opinión, eu xa dixen aquí no Parlamento, me parecía un acordo trampista, non? Porque, bueno, xa estamos acostumados a como fai os acordos o señor presidente dos Estados Unidos, pois foi unha cousa moi parecida. Aquí lle chamaron pacto histórico, pero, bueno, o conto é que despois de horas de traballo por ambas partes conseguiron subir solamente 4 euriños o financiamento da hora do SAF, non? Unha hora que en moitos casos, bueno, partidos dese custe de 24 euros, que son os que aparecen nas licitacións, onde este realizado este servizo, pero hai que ter en conta que moitos servizos que están municipalizados, o prezo da hora do SAF está entre 28 e 30 euros.
Entón, bueno, non sei, para nós o PP lle dou unha consideración a esta negociación, pois unha consideración de como se llega a unha feira, non? Como que vai a unha feira pois a mercar grelos a vista da proposta, porque hai que pensar, é dicir, que a proposta inicial falaba de 14 euros, de 15 e de 16, ao final, bueno, lograron subir aí un euriño, en fin, a cuestión é que alguén se pode creer que un precepto que impón unha obriga de financiación disposta nunha lei, como a lei da dependencia, non? Que as partes realmente poden dispoñer do seu cumprimento como lles pete. Porque despois aquí falamos, é dicir, de que hai que cumprir as leis, cando, non sei, cando algúns son os primeiros en pasarse esta lei, é dicir, por o forro da navalla, non? É dicir, que non sei, a mí se me ocurre se sometemos hoxe a votación, por exemplo, que eliminar a peaxe da AP9. Que máis dá? Total, la xestionamos nós, ou a de Carballo, a Coruña. Podemos decidir un acordo así. Que foi o que pasou en esta negociación entre a FEGAM? Porque hai un artigo, é dicir, que está moi claro, é dicir, que está moi claro, na lei de dependencia. E a pregunta é moi clara, por que a Xunta e o Estado non cumpren o que está establecido neste artigo 32? É dicir, por que non pagan os dous o custe deste servizo que xestionan os concellos? Porque cartos hai. Se lemos o artigo 32, aquí fala da financiación do sistema das administracións públicas, digo lei de dependencia. Fala do Estado, das comunidades autónomas, non? E ao final, no punto 3, a aportación da comunidade autónoma será para cada ano menos igual a da Administración Xeral do Estado como consecuencia do previsto neste apartado e no anterior. Claro, pero daqui o único que non se fala dos concellos de que teñen que pagar o SAF. Non? Porque eu creo que o artigo está bastante claro. Entonces, por que dispoñen as partes de incumplir un artigo que está na lei e que ten forza de lei? Esa é a pregunta e o que me gustaría que se respondera, non? Porque o PP dixo que era un día histórico, non? Un mes despois de decir que se estaba utilizando a Federación como un instrumento político para confrontar unha vez máis coa Xunta en lugar de defender os intereses dos concellos da cidadanía. Isto foi en decembro, a respecto de cando se fixo a negociación da limpeza das faixas. Non sei, eu creo que non sei como se pode chegar a un acordo cando non tes ninguna base para ganar unha partida, non? Porque alguén se pode creer que se pode negociar algo cando non tes nada que ofrecer, máis que unha reverencia. Eu non sei. Alguén cree que a Xunta non iba a financiar este servizo e meterlle a man o pescozo aos concellos cando o propio Partido Popular goberna a metade dos concellos, que iba a afogar tamén os propios concellos? Ninguén penso que o pon en dúbida. Despois de 7 anos mantendo o Fondo de Cooperación Local conxelado en 112 millóns, 118, con estes últimos, pois seguimos co mesmo financiamento a espera de aprobar pois esa nova lei da Administración Local de Galiza, non? Que tamén, bueno, ia aparecer o ano pasado e ao final, é que tamén queda atónito, non? Cando se di que, bueno, que estaba blindado desde 2012 ese Fondo de Cooperación Local. Claro, pero que leva blindado, pero hasta o ano pasado eran os mesmos cartos. Eu estaba repasando, xa falando do SADI, por poñer o mesmo exemplo, se metedes unha licitación do SADI 2012, a primeira que vos sale en Google vai ser a de Rianxo. Sabedes a como se pagaba a hora do SADI de Rianxo no ano 2012? A 10,67. E o ano pasado, o Fondo de Cooperación Local era o mismo, eran 112 millóns. Como que non, parece que non subiu a vida en todos estes anos. Pero esta é a realidade. O Fondo de Cooperación Local non se modificou hasta o ano pasado. E este ano, por de pronto, é o mismo. A espera de subir eses 20-30 millóns de euros se se aproba a nova lei de administración local. Que se suba o Fondo de Cooperación Local, pois claro que está ben, levamos a nos pedindo eso, seguimos pensando que é insuficiente, e ten algo de trampa, por iso pois tampouco saímos a aplaudirlles para vez que dan un pasiño, non? Porque nos quedemos máis zancadas, tampouco vostedes salen por aí a aplaudirnos a nós, é dicir, cando facemos as cousas ben nos gobernos en donde está o BNG. É dicir, o que está claro que os concellos siguen mal financiados, sabemos que tampouco ten toda a culpa a Xunta, ollo, e de aí o sentido da nosa emenda, que eu espero que se aprobe, porque o Estado tamén ten parte neste menestar, e por iso pedimos que a nosa emenda, pois pedir ao Estado que modifique a Lei de Facendas Locais, que do ano 2004, e que tamén é necesario actualizar. Remato, presidente, porque é hora tamén de aumentar esas porcentaxes de participación nos impostos
que recauda o Estado e en ese fondo complementario de financiación. É dicir, máis de 20 anos con o mesmo sistema, é dicir, que non fui capaz, eso sí, nin de actualizado, nin o Partido Popular cando gobernou en Madrid, nin o Partido Socialista tamén cando estuvo en Madrid. E agora, pois, parece que tampouco ten moita intención. Eu o único que espero é que esta, a nosa emenda que se aprobe, porque, xa digo, non hai unha autonomía local, non se pode entender sin autonomía financiera. Nada máis. Moitas grazas, presidente. Gracias. Espera, Paula, porque pediu o señor Ojea. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Pensei que tiña a propósito da emenda. Perdón, emenda. Bueno, sempre se dice que os concellos son a administración máis próxima ao cidadano, a que resolve en última instancia os problemas, sean ou non da súa competencia, porque se ve na obriga práctica e humana de resolvelos en última instancia. Hai outro aspecto que me gustaría resaltar da administración municipal, é que algún estadista ou algún estudioso fixo constar algunha vez que decía que a administración municipal, unha administración municipal forte era a que mantiña a estabilidade nos países, non? E puña como exemplo paradigmático o país de Italia, no que os gobernos estatais pois nas últimas décadas parece que foron unha montaña rusa, non? De inestabilidade, e sin embargo o país se mantén máis ou menos nunha estabilidade forte por a forte estrutura municipal, non? Ese é un valor engadido que teñen os concellos a darlle unha estabilidade á administración, unha estabilidade ao funcionamento do Estado, inda que nas altas instancias nacionais haxa furacáns ou, como dicía antes, montañas rusas, da que no noso país tamén actualmente estamos tamén nunha situación así de certa inestabilidade, pero bueno, a administración municipal mantense, como decía aquel escritor, las penas y las alegrías van y vienen, pero un punto sereno en mí siempre permanece, ¿no? Pues ese punto sereno sempre é a administración municipal, ¿no? Concordamos, eu penso que todas as persoas que tuvemos algún tipo de responsabilidade municipal, con independencia do signo político do partido que pertenezcamos, compartimos a inmensa maioría das peticións que fai a FEGAMP, que se nos fan chegar habitualmente a todos os grupos políticos, porque son problemas prácticos dos que todos vemos a diario, non? Estamos falando, por exemplo, do SAF, fundamentalmente, que efectivamente tiña que ser por lei financiado por completo entre o Concello, entre a Xunta e o Estado. E a Xunta non está cumplindo ese compromiso. Os costes do SAF son moito maiores dos que se dicen, parece que están aí que se este ano aumentamos €1 ou €2 e o seguinte outro pouco e chegamos ao 2028 con €18 a hora. Mire, sobre todo nas áreas rurais, con unha población moi dispersa, moitísimas das persoas que habitualmente xa saben que son mulleres, porque é un emprego moi feminizado, teñen que desplazarse a veces unha gran cantidad de kilómetros, como digo, debido á dispersión poboacional, e moitas veces acaban poñendo o diñeiro do seu peto para pagar a gasolina e para pagar os gastos do vehículo, porque non dá o que se lles paga desde o Concello, quen a su vez ya está reclamando sempre a Xunta que se faga cargo de todos esos costes como exixe a lei, non? Agora parece que nos estamos felicitando porque outro día a FEGAMP chegou a eso que se chama un acordo, un acordo leonino, non? Porque prácticamente, efectivamente, é unha imposición. O señor, creo que é alcalde de Vilalgarcía, non? Viuse na disyuntiva de ou todo ou nada, non? Si, amenazou ca xustiza, amenazou con levar a Xunta ao xulgado, pero, inda que se chegase a esa situación, seguramente era o primeiro en saber que a xusticia é lenta, polo tanto non é realmente xusticia, e que, digamos,
nunha aplicación de política real, non de realpolitik, pois acordou entre a alternativa peor, que era ao mellor seguir non tendo nada, pois aceptou por parte da conselleira subir eses irrisorios euros un ano e outro pouco o seguinte ano para cadar eses 18 euros no 2028, que tampouco chegan a nada, porque efectivamente os costes reais andan por encima dos 25 euros e iso calquera persoa que se teña dedicado á administración municipal pois pode sabelo. As peticións dos concellos, tamén me chama a atención que os concellos se vexan na obligación de federarse para reclamar cousas que están na lei, non? O sea, que os concellos teñan que chegar ao extremo de federarse na FEGAMP ou na FEMP, cando son administracións públicas que deberían ter xa, habría que darlle, desde o resto das administracións autonómicas do Estado, a suficiente importancia ás súas reivindicacións como para que non tuveran que chegar a ese extremo de ter que federarse, de ter que unirse para facer reclamacións totalmente xustas. Pero, bueno, aí está a cuestión. Compartimos, como digo, todas as peticións que fan a FEGAMP en relación á necesidade de ampliar o fondo de cooperación local, tamén eses cambios de criterios a hora de facer o gasto que tamén están pedindo. A min chame moita atención que, e volvo a repetir, a Televisión de Galicia gasta 1 millón de euros cada 2 días. 1 millón de euros cada 2 días. Isto gustaríame que supera a xente do común e que fagan eles as valoracións. O que aporta a Televisión de Galicia e o coste que ten. 1 millón de euros, en números redondos, cada 2 días. A Televisión de Galicia. E sabemos, cada un que evalúe o que fai ou o que se podría facer. 1 millón de euros en números redondos cada 2 días. E logo estamos aí racaneando que se subimos 1 euro a hora ou 2 euros a hora o SAF, que si este ano tanto, que se o ano que ven cuanto, ainda así non chega. Por non falar do resto das reclamacións que habitualmente facemos dos concellos, que se nos carga o manteñemento das escolas de infantil, e que queren facer pasar por manteñemento o que realmente son necesidades de inversións dos colexios pois que levan décadas sin arranxar. Eu que sei que se nos carga os concellos na práctica o arranxo de viais que son autonómicos, pero bueno, que como saben que lle van botar a culpa o alcalde de turno, pois non se arranxan e o concello pois se ve na obligación de ter que arranxalos e encima pedir permiso á administración titular para que yo deixe arranxalos con cargo aos seus fondos. Eu que sei, as cuestións dos gastos das escolas infantís, bueno, o tema das unidades de drogodependencias arranxouse fai pouco, xa era hora. O tema está pendente o tema dos porteiros dos colexios infantil, que tamén é unha cuestión que se carga nos concellos cando non tería moita razón de ser. E xa digo, a administración autonómica que ten moitísimos máis fondos, moitísimos máis cartos que a administración local, delega competencias, impón competencias, como sempre se dice, sin aportar a financiación axeitada. Se falou aquí da reciente lei de bebidas enerxéticas, que tamén pretende colocar os concellos na tesitura de ter que sancionar e de ter que controlar eses tipos de consumo, o cual na práctica xa dixo no seu momento que era papel mollado, porque aparte de non ter recursos hai outros condicionantes que fan moi difícil a aplicación desa exixencia, non? Bueno, como digo, os concellos seguiremos porque tamén a veces me vexo na condición de concelleiro, non? Seguiremos reclamando o que entendemos como son dereitos, que ademais están establecidos por lei. Non me vou esquecer tampouco do Goberno do Estado, que como tamén xa se dixo, ten a súa responsabilidade no tema de aportar eses fondos tamén, como digo, porque se non acaban cargando sempre nos concellos, e en última instancia, cando o concello non se ve capaz de ofertar o servicio, en última instancia cárgase sobre a conculcación de dereitos fundamentais dos cidadáns que ven sin capacidade de poder exercer os seus dereitos e de estar mal atendidos.
A ver si neste formato de gota malaya que decía algún portavoz anteriormente de seguir insistindo no mismo unha vez e outra, tanto nas comisións como no pleno, acaba a Administración Autonómica por interiorizar esa necesidade dunha nova financiación dos concellos e desa nova lei de Administración Local que o Conselleiro dixo que iba a estar enseguida, pero polo que se ve non ten moitos visos de presentarse aquí. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Prado. Grazas, señor presidente. Señorías, en primeiro lugar, quixera mandar dende aquí todo o noso cariño aos nosos compañeiros Roberto e Gonzalo, que están, ben, pero pasando por un momento duro e esperamos a súa pronta recuperación. Señores do Partido Socialista, veñen hoxe aquí a falar de financiación local, traen unha iniciativa que xa foi debatida o 22 de maio de 2024, hai exactamente 2 anos, pero como ao PSOE parece que lle gusta volver ao pasado, pois poñémonos en antecedentes, non? Miren, lembrolles que a Xunta de Galicia xa ten presentado un estudio que fixo coa Universidade de Santiago respecto á delimitación competencial coas diferentes administracións implicadas nas competencias nos concellos. Vostedes non veñen aquí falar seriamente de financiamento local, veñen tapar a vergoña do novo modelo de financiamento do Goberno de Pedro Sánchez. Un modelo que sacrifica a igualdade dos españois para manterse na Moncloa, atendendo ás exixencias dos seus socios independentistas e rachando co principio de solidaridade territorial. É certo que en moitas ocasións os concellos asumen competencias que non lles corresponden, pero aquí hai dous modelos claramente distintos. Por unha banda está o modelo do Goberno de Sánchez, que abandona aos concellos, non financia o que lle corresponde e lles impón obrigas sen recursos, señora Méndez. Deses vostede non falou, pero falaremos. Está o modelo da Xunta de Galicia, que está costeando innumerables servizos e competencias que son municipais ou que son competencias de outras administracións, precisamente para garantir que os veciños reciban unha atención digna. Señores e señoras do Partido Socialista, ese é o noso modelo. Pois, como lle decía, dende a Xunta de Galicia quixose facer ese estudo que menciono da man dos concellos, pero a FEGAM declinou a invitación a participar e optou por facer o seu propio estudio. Quixeron tamén presentarlle os resultados do estudo aos diferentes axentes de ámbito local e houve alcaldes do BNG que foron á presentación dese estudo. Os alcaldes do Partido Socialista non. Por que? Porque recibiron a consigna de que non foran. Vostedes o prohibiron. Ou iso diso xa non se acorda, non, señora Méndez? En calquera caso, a Xunta, coa máxima vontade de chegar a acordos no ano 2023, constitúe ca FEGAM unha comisión técnica para avaliar e contrastar ambos estudios e chegar a acordos, sobre todo nos ámbitos no que se detecta maior dificultade, como son os servizos sociais, o mantemento dos centros docentes e de saúde ou as emerxencias. E vou citar algunhas desas competencias que non lle corresponden á Xunta de Galicia e que si asumiu en contraste coa deixadez do Goberno de Sánchez e os seus socios independentistas. Mire, a Xunta asume competencias que claramente corresponden ás deputacións provinciais e aos concellos de máis de 20.000 habitantes. Falamos das emerxencias, dos parques de bombeiros, dos GES, das agrupacións de voluntarios de protección civil. A Xunta asume tamén parte da financiación do SAF. Acábase de chegar a un acordo entre Política Social e a FEGAM que, sen dúbida, vai ser un alivio económico para os concellos. Por moito que diga o señor Insua e todo o bloque nacionalista galego que saliu esta semana a criticar ese acordo. Recordo, señorías, que no ano 20, co fondo COVID, vostedes aplaudiron un acordo semellante a este sin chegar ao 100%, señor Insua, por favor, revise a hemeroteca. Agora, eso sí, daquela non lles parecía mal porque o bloque participaba dese acordo. E agora, como siguen e como están instalados no non polo non, pois agora non lle parece ben porque o bloque non participa dese acordo. Esa é a incoherencia e o cinismo do bloque nacionalista galego, señorías. Pois
Pois ben, estamos ante un acordo no que a Xunta contribúe no servizo que pasará dos 148 millóns este ano a máis de 220 millóns en 2028. Poderíamos facer, o goberno do PP podía facer como fai o goberno de Sánchez. Bueno, nos poñemos a financiación e que sea de adscripción voluntaria. A ver cantos alcaldes do BNG deixarían de adscribirse voluntariamente a isto. Falen con eles, a ver se están tan en desacordo con este convenio. Sería moito mellor se o goberno de Sánchez pagase dunha vez a súa débeda con Galicia e aporte de maneira definitiva o 50% que lle corresponde por lei, señor Insua, que vostede leu aquí a lei, pero parece que só lle reclama a unha parte. Pero hai outra parte a que vostedes apoian no goberno de España e noutros gobernos, incluído o da Deputación de Lugo, ao que vostedes non lles din nin mu. Vostedes caladiños e sometidos ao Partido Socialista e ao goberno de Pedro Sánchez. Pois ben, saben canto ascende a débeda do Estado coa dependencia? Decía a señora Méndez, uns días din 2.500 e outros días 2.900. Claro, señora Méndez, é que todos os días hai que atender dependentes e todos os días hai que darlle recursos aos dependentes. E donde eran 2.500, pasados uns meses, estamos en 2.900 millóns de euros que adebeda o goberno de Pedro Sánchez ao que vostedes apoian indiscutiblemente e por diante dos intereses dos galegos e das galegas a Galicia. E aquí están os socios do goberno de Sánchez, que o apoian constantemente. Por que non llo reclaman, señorías? A señora Méndez di, non, este acordo saiu adiante porque o PSOE senón iba ao xulgado. E eu me pregunto, señor Insua, vostedes nada que dicir, non? Non, claro, vostedes están en contra, sí, xa o sei. Pero, en fin, o tema é que vostedes están tapando ao señor Sánchez e o señor Sánchez está emmarañado noutras cousas, está nas súas corrupcións, nos seus asuntos judiciais, en tapar os ministros, as ministras, o seu número 2 e toda esa corrupción que ten instalada na Moncloa, na súa casa e no seu partido. Miren, vostedes fanlle reclamacións á Xunta e cando hai que facela ante o Goberno de Estado, por que non reclaman? Por que non reclaman unha modificación actual do sistema de financiación local que ten que ir xunto co da financiación autonómica? De eso non falamos. Por que non falan dese incumprimento da obriga de cofinanciar o 50% a atención á dependencia? Por que non falan da Lei de Benestar Animal? Por que non falan da Lei de Residuos? Señora Méndez, eso que dixo vostede aquí de competencia sí, pero con recursos tamén, eso só para a Xunta. Para o Goberno de España, ningún. Miren, eu tamén quería falar da financiación e do Fondo de Cooperación Local, que no 2026 non deixou de medrar e neste momento marca un novo récord, 187 millóns de euros. Un 12% máis que respecto ao ano pasado. Mire, señora Méndez, vostede puxo aquí un exemplo moi pouco afortunado. Vostede falou aquí dun supermercado no rural. Ese que montou o alcalde de Pol, que xestiona unha fundación presidida polo alcalde de Pol. Ese mesmo alcalde de Pol, socialista, por certo, que ten unha débeda no seu concello de 5 millóns de euros, que en competencias municipais ten 0 euros para o pai, que os rapaces teñen que ir por riba duns palets en inverno porque non teñen ninguna soa infraestructura para ir, ou 0 euros para adecentar o colexio. Para eso 0 euros. Eso sí, para o campo de fútbol, millóns de euros. Eu recomendo que vayan a velo, porque é digno de ver, señorías. E ven vostede a poñer aquí ese exemplo. Señora Méndez, fale de outra cousa. Pero bueno, si falamos de financiamento local, tamén convén falar de prioridades políticas. Na Deputación de Lugo vimos como BNG garantiu o sentido do voto non para exixir a dimisión do señor Tomé, acusado públicamente dunha agresión sexual e o seu partido pediulle a acta por eso mesmo. Pero o BNG non di, non, nos apoiamos o Goberno da Deputación se o Partido Socialista se desfai do señor Tomé ou se o señor Tomé non forma parte deste pacto. Non, fixeron un pacto guarro.
cambiaron 500.000 euros, ríase, señorías, ríanse que ten moita gracia. As mulleres e as víctimas do señor Tomé non lle fai ningunha pizca de gracia. Pero vostedes non teño cara teñen vostedes. Mírenlle a cara, mírenlle os ollos ás víctimas do señor Tomé e díganlle que vostedes co-gobernan na Deputación de Lugo ca súa encubridora e co voto do señor Tomé. Señorías, teñen que decir claro e alto, porque co-gobernan na Deputación de Lugo cun agresor sexual e co voto tamén da súa encubridora, señorías. Miren, eso é porque lle é moi rentable a Deputación de Lugo. Sabe por qué? Mire, si, elle é moi rentable, porque vostedes cunha man salen ali á porta da Deputación de Lugo, non, con este señor non queremos saber nada. E ca outra firman convenios. Miren, este quesito que non lles gusta nada. Si, mire, este o PP, non se ve casi, 40.000 euros de convenios. 12 millóns de euros para o Partido Socialista, 2,6 millóns para os concellos do Bloque Nacionalista Galego, pero, efectivamente, vostedes, igual que o señor Pedro Sánchez, cambian cartos por sillóns. Eso sí, a dignidade das mulleres e o seu feminismo vale 500.000 euros. Señorías, mírenlle a cara ás víctimas e díganllo claramente. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición, señora Méndez. Señora Prado, vostede que me reivindicou a min aquí unha ocasión, en un debate, a súa presunción, que ademais despois saleu, como así o dixo, a solta daqueles regalos da hostia, non sei se se acordan. Pero esa presunción de inocencia só a practican para os seus, porque acórdase tamén cando o señor Baltar foi acusado por acoso sexual, por dar traballos a cambio de sexo, quedou ao final tamén, non? En nada a cousa, porque non se puido demostrar e, polo tanto, prevaleceu esa presunción de inocencia, pero que resulta que o señor Baltar está condenado. Condenado, señora Prado. Condenado. E sabe onde está? Por un delito contra a seguridade vial. Que hai condenas e condenas. Pois moi ben, xa se puxeron de manifesto. E tamén habrá quen exerce esa condena que non, porque claro, se é do Partido Popular, entonces xa, para que nos vamos a enfadar? Claro, é dicir, como é unha condena por seguridade vial, sí, pois a mellor no día de hoxe tería que ter moito máis respeto por esa condena de seguridade vial, porque un accidente como que vivimos hoxe pola mañá, pois pode morder e quedar xente no camiño, e por ser xente imprudente poden matar a outras persoas, entende? O que hai unha realidade é de que teñen vostedes, señora Prado, cálmese, señora Prado, xa sei que lle doi, porque cando lle toca na súa casa rasca, pero o único condenado que hai sentado no Congreso e no Senado é o señor Baltar. Está sentado no Senado porque vostedes o manteñen, señora Prado. E nos ven dando aquí leccións, que son moi dados a dar leccións, hasta de feminismo, se atreven a darnos leccións, hasta de feminismo. Señora Prado, porque cando o señor Baltar foi acusado por unha denuncia de acoso sexual, había unha víctima detrás con nomes e apelidos. Aquí hai unha víctima que quere guardar o seu anonimato. E, polo tanto, hai que respetar tamén os tempos da víctima. Cousa que vostedes non fan. E o vimos co conselleiro, señora Prado. E o vimos co señor conselleiro, que o que fixeron primeiro foi sacar o nombre da víctima á palestra. Hombre, o sea que leccións ninguna, señora Prado, xa lle dixen outro día a súa compañeira, leccións ninguna. Silencio, señora Prado, e que veñen a falar de todo
menos do que é importante. Sobre a emenda. Que subir... Sobre a emenda, por favor. Presidente. Pois faga o favor. O que é subir a financiación aos concellos para que poidan deixar de ser os vasallos do Partido Popular, que son vasallos do Partido Popular porque así os converten vostedes, porque queren tutelalos, porque non queren que teñan autonomía nin capacidade para poder realizar o seu labor. Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Sobre a emenda, presidente, non aceptamos a emenda porque é sobre a Lei de Administración Local, que xa debatimos e seguiremos pedindo, igual que a Lei de Facendas Locales, que podemos comparar. Gracias. Están con nós e os saudamos os alumnos de cuarto da ESO do Centro A Cachada, en Boiro. Benvidos ao Parlamento. Teñan un bo día. Continuamos agora coa proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don Miguel Ángel Viso, sobre a demanda que a Xunta debe dirixir ao Goberno Central para que adopte as medidas necesarias para defender os intereses do sector agrogandeiro na negociación do novo marco financiero europeo. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista, hai tamén unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra o señor Viso. Gracias, presidente. Permítame, antes de nada, tamén recordar os feridos no accidente de hoxe a mañá e, sobre todo, os nosos compañeiros, tanto Roberto como Gonzalo. Esperamos unha pronta recuperación e telos pronto aquí. Moito ánimo. Bueno, tamén quería facer un pequeno comentario, señora Lara. Se tanto lle importaba o tema que traía, na segunda intervención dedicoulle 16 segundos. Pero, bueno, é unha anotación, nada máis. Ben, señorías, se hai algo que define a Galicia é a súa relación ca terra, non como consigna, senón como realidade diaria. Aquí o agro é economía, é cohesión social, é paisaxe, é alimento e é futuro. Miles de familias viven do que producen, cun enorme sentido da responsabilidade. Por iso, cando falamos de política agraria común, non estamos a falar dun capítulo máis do orzamento europeo. Estamos a falar da columna vertebral do rural, e sobre todo do rural galego. Estamos a falar de rendas, estamos a falar de relevo xeracional, estamos a falar de sustentabilidade real, de competitividade e, sobre todo, de dignidade profesional. Nos últimos anos, o sector fixo un esforzo enorme, adaptarse a novos estándares ambientais, investir en tecnoloxía, asumir máis burocracia, soportar o aumento dos custos, competir en mercados cada vez máis abertos. Todo iso mentre se lles pide producir mellor, producir máis seguro, producir máis sostible e, sobre todo, con máis profesionalidade. E, por suposto, iso, señorías, só se pode facer cunha política agraria común forte. Pero a proposta da Comisión para o marco financeiro plurianual 28-34 abre a porta a un recorte superior ao 20%, como todos vostedes xa coñecen. Un recorte que pode chegar aos 80 millóns anuais e que pode nos levar aos 480 millóns no período. E non só falamos de menos cartos, falamos de algo máis perigoso, e para min creo que é moito máis perigoso. Diluir a PAC nun fondo único, facendo desaparecer os dous piares actuais, axudas directas e desenvolvemento rural, que son a base da estabilidade do sector. Por suposto que Galicia aposta por un escenario aberto, integrado e moderno. Non vivimos illados nin queremos facelo, pero a apertura non pode ser sinónimo de desprotección e comercio non pode ser sinónimo de desventaxa estrutural. Abrir mercados ten sentido se quen produce compite con reglas equivalentes, senón o que se abre non son mercados, senón son unha fenda. Por iso a PAC, señorías, é un mecanismo de defensa comercial, son inseparables. A PAC sostén rendas, promove investimentos, impulsa innovación e garante estabilidade. Os mecanismos de salvagarda evitan que esas rendas se destruyan por distorsións do mercados. Porque sen PAC non hai rendas estables, sin PAC non hai incorporación de xente nova, sin PAC non hai modernización nin equilibrio territorial e, por suposto, sin a PAC non hai un rural vivo. Hai algo máis
Hai algo máis de fondo co modelo que se propón a PAC. A PAC, tal e como se propón, deixa de ser verdadeiramente política, verdadeiramente agraria e tamén común. Deixa de ser política, señorías, porque pasa a ser un programa máis dentro dun plan estatal. Deixa de ser agraria porque outras materias poden ter prioridades sobre o campo, algo moi preocupante. E deixa de ser común porque cada Estado decidirá canto pon e como aplica. Isto rompe a igualdade entre territorios e castiga especialmente aos que máis depende do rural, sobre todo a Galicia. Ademais do recorte directo, a proposta aumenta a porcentaxe de cofinanciación que terán que asumir os Estados. É dicir, menos fondos europeos e máis esforzo nacional. Se o Estado non compensa, o que temos agora non compensa, pois moitas medidas agroambientais, de montañas ou de incorporación de mozos poden quedar directamente sin executar. Por iso, esta iniciativa é unha chamada clara á responsabilidade política do Goberno de España, que é quen negocia en Europa e quen ten que defender con firmeza o sector e o agro galego. Galicia xa cumple en sustentabilidade, en seguridade alimentaria, en calidade, e o que reclama agora é que ese esforzo se vexa tamén recoñecido no orzamento. Señorías, vivimos nun escenario global aberto, con acordos comerciais e mercados cada vez máis interconectados. E aquí entra outra cuestión fundamental. Non se pode abrir mercados sen blindar antes ao produtor galego. E, por suposto que aquí temos que falar do acordo Unión Europea e Mercosur, e así o plantexamos nós nesta PNL. A Xunta de Galicia exixe, como non pode ser de outra maneira, garantías reais. Que ningún produto que entre compita con ventaxas frente aos nosos. Que todos cumpran os mesmos requisitos sanitarios, ambientais e de trazabilidade e que se lles exixa aos produtores galegos. Tamén reclamamos algo moi fundamental, que o acordo non se aplique de forma provisional, mentre non estén blindadas as salvagardas para agricultores e gandeiros, e que se reforcen os controis en fronteiras. Señorías, o acordo pode abrir oportunidades, sí, pero só se Europa e España deixan claro que non se pode construir comercio internacional a costa de debilitar o noso sector primario, nin de poñer en risco a viabilidade das explotacións familiares. Eso nunca o permitiremos. Esta semana víamos como algúns falaban de victoria para o sector agrícola a votación en Europa, que en realidade non lle chega ningunha soa garantía máis ao gandeiro galego. O que se votou non foi protexer precios, nin reforzar controis, nin activar salvagardas. Votouse atrasar a decisión política pedindo un informe xurídico. E iso non paraliza nada, ao contrario, permite acelerar a posta en marcha provisional do acordo. É dicir, máis incerteza e non máis protección. Mentras o vende, xunto con outros, co seu voto como unha heroicidade, na práctica convértese nunha porta lateral que non resolve os problemas reais do campo. Señorías, de feito, quen si defende o campo é o Partido Popular. E onte mismo, na Comisión Europea, fixo que a Comisión Europea impulsara un grupo de traballo para endurecer o control das importacións agroalimentarias. Mentras outros se dedican en confundir ao sector, a Xunta de Galicia está a traballar no compromiso cos gandeiros e agricultores, poñendo en marcha un observatorio de precios que vixía o mercado e unha estrategia clara de promoción e exportación dos produtos galegos, de cadea de distribución curta e de proximidade, tal e como anunciou onte mesmo o presidente Rueda, o sea, o Partido Popular e o Partido do Campo. Ademais, no Consello Agrario galego tamén se puxo en marcha o grupo de traballo para levar ás autoridades estatais e comunitarias un manifesto claro de rexeitamento da nova política agraria común. Señorías, nesta iniciativa tamén exiximos que os fondos europeos e estatais cheguen directamente ao sector primario, cunha PAC con dotación propia e anticipando a parte que lle corresponda a España. Señorías, hai decisións que non fan ruído no momento, pero que marcan décadas. Recortar ou diluir a PAC non é mover partidas, é decidir se o rural segue sendo un espazo con futuro ou un territorio ao que se lle pide resistencia sin ferramentas. Europa entendeu durante décadas que o seu campo non era un custo, senón unha garantía,
Esquecer iso agora sería romper un equilibrio que levou moito tempo construir. Hoxe esta Cámara ten a oportunidade de falar cunha soa voz polo agro galego, de deixar a un lado os relatos do medo e de estrategia política e sustituílos por posición, por unidade e por defensa real. Nós non aceptamos que o rural quede relegado. Queremos que saia desta Cámara con forza, con claridade e coa mensaxe de que en Galicia o agro galego non é un asunto menor, senón unha prioridade que se defende e se o podemos defender todos xuntos moito mellor. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Méndez. Señor Viso, sí, é certo que casi me quedo sin tempo por dar resposta ás cuestións que plantexaron que tampouco eran obxecto de debate da anterior proposta. Pero dígolle máis, hasta deses 16 segundos me sobraban 14, porque se resumen máis cartos para os concellos. Pero é curioso que empece vostede a súa intervención con ese tema e resulta que despois, en esta exposición que acaba de facer, en vez de falar do que vostede propuxo, dedicou tanto ou igual de tempo a falar de Mercosur, cando dicindo ademais que xa introducen na súa iniciativa este tema. Volvín a ler e dixen, Dios, salteime unha folla que eu non leín cando preparei a intervención a parte de Mercosur, pero resulta que non, que evidentemente non fala de Mercosur, entón está poñendo xa pois a venda, porque como despois falaremos de Mercosur, a mellor para que non lle azoten xa para poder decir ou salir dicindo que xa o dixo e que esa era a postura do Partido Popular, ou porque tampouco ten moita defensa coa iniciativa que vostedes presentan hoxe. Porque hai unha parte que creo que sí compartimos todos, non? É dicir, son os obxectivos da PAC son claros e concisos tamén. Son dúas. Seguridade alimentaria e vida digna para os nosos agricultores gandeiros e gandeiras. Para elo débese de contar con unha financiación suficiente, como ben dixo, e gobernos tamén e institucións que teñan a obriga de salvagardar a PAC, que ademais o crean e o faigan. A actividade agraria é a que dinamiza o medio rural e ademais a que contribuye ao equilibrio territorial. Un exemplo, a actual proposta da Comisión Europea metería nos mesmos fondos as inversións para mellorar a transformación e comercialización dos produtos agrarios xunto con outras prioridades industriais, todo no mesmo saco, chegando a producir un reparto desequilibrado. Por iso é vital que se manteña o fondo agrario, os FEACAR. E, aparte, a reducción dos fondos afectaría a rentabilidade tamén das explotacións de xeito directo, pero tamén a súa capacidade de adaptación aos retos ambientais, á innovación tecnolóxica, ao relevo xeracional, elementos estes indispensables para facer un sector primario competitivo e sostible. Xa non se fai desde a Xunta de Galicia coa PAC actual, como se produzca o recorte, veremos que políticas se levan a cabo. E para manter estes dous piares existentes son necesarias as axudas directas, que son fundamentais para proporcionar o apoio necesario para a renda dos agricultores e gandeiros, e as axudas para o desenvolvemento rural, imprescindibles para manter a poboación no medio rural e promover as inversións da modernización e innovación de explotacións agrarias en infraestructuras rurais. E, como decía, ata aquí todos de acordo. Xa os puxo vostede tamén. Pero eu aínda non escoitei o señor Rueda rexeitar este novo marco financiero que propoñen os seus en Bruselas. Non o escoitei, señor Viso. Escoitei a Rueda rexeitar a quita da débeda. Escoitei ao señor Rueda rexeitar o novo marco financiero das comunidades autónomas. Escoitei a Rueda en arremeter contra o goberno central unha e outra vez, aínda que vaya en perjuicio de Galicia. Pero non o escoitei rexeitar este novo marco financiero. Porque, miren, no mes de xullo do ano pasado xa lle pedíamos explicacións ao señor Rueda da súa viaxe a Bruselas ante a alarmante falta de capacidade e de xestión
ante os seus, volvo a incidir, porque ás veces se esquece que esta proposta ben formulada polo PP europeo. O PP preside a Comisión Europea, o PP ten a maioría nas reunións de comisarios, o PP controla as carteiras de orzamentos que afectan a PAC, e a realidade é que o PP recorta, centraliza e condiciona os recursos que son vitais para Galicia. E ante estas presións, o señor Rueda, sí, volveu, foi a Bruselas para defender, así coa boca pequena, a necesidade de maiores fondos e mellor xestión para o sector primario, pero non rexeitou de plano esta proposta. O PP, esta proposta do PP decía, e non temos ningunha nova sobre isto a día de hoxe, porque de levarse a cabo estes recortes vaise producir o desmantamento da política agraria común cunha reducción inasumible do 20%. Crear un fondo único, por máis que resga co mercado único e, polo tanto, coa lóxica dunha política solidaria e cohesionada entre países. Recorta as axudas directas a agricultores, cargándose así o piar da PAC, o que supón casi eliminación das políticas de desenvolvemento rural. E a Comisión Europea do Partido Popular, que creo que a veces é que se lles olvida quen está gobernando, quen ten maioría absoluta en Bruselas e de onde parte esta proposta, pois a Comisión Europea do Partido Popular mete a tixeira e lle traslada aos Estados membros a responsabilidade de atender ou renunciar a programas máis relevantes da PAC ou a deixar a moitos deles sen dotación orzamentaria. E o PP aquí sí que está a favor da eutanasia, fíjese, porque de levarse a cabo esta proposta sería a morte asistida para o sector. E o PP pretende novamente cambiar o foco do asunto e poñer a morte asistida do sector, sí, os sectores tamén morren. E saben por que morren? Pola inacción das políticas do Partido Popular. Sabe por que morren? Porque o Partido Popular non ten como prioridade o medio rural, a pesar de que foi lemas. Non ten como prioridade o medio rural, porque o medio rural está esmorecendo, porque as explotacións se están pechando, porque non teñen recursos, porque non hai relevo xeracional. E poderíamos seguir. Sí, porque sempre teñen unha doble vara de medir, porque sempre supoñen as leis de progreso, as que xeran liberdades, e despois son os primeiros que as van a utilizar, que nos respetamos que as utilicen, porque para iso se fan, para garantir dereitos e dereitos para todos. Pero o rural tamén precisa de políticas activas, e o rural precisa de que o atendan, e o rural precisa dunha PAC forte en Europa, que o seu partido, o Partido Popular, está a facer que se debilite e que, ademais, teña serio risco de poder continuar. E sí, o PP pretende novamente cambiar o foco do asunto e poñer o foco no goberno central, como sempre. De quen é a culpa? Pois é de España, é do ministro, de Pedro Sánchez. Este é o que fai o Partido Popular. Porque, mire, incluso na súa propia exposición de motivos, recoñecen vostedes que o propio ministro e o Goberno de España o que reivindicou con claridade unha PAC cun orzamento independente e diferenciado. Pero despois creo que veñen aquí a embarrar, a enlodar, a criticar, como decía, a España, o ministro, a Pedro Sánchez, pero que en realidade son conscientes e coñecedores de que o Partido Socialista está a defender ao sector primario aquí, en Madrid e en Bruselas. Mentres vostedes o que fan é enredar, buscar unha saída que lle permita decir que se isto ao final se leva adiante cos votos do Partido Popular, pois a Xunta de Galicia xa pedía e xa estaba a realizar. Mire, de feito, vimos tamén como a semana pasada levaron unha proposta tamén en este sentido a Comisión para o tema de financiamento e consecución de fondos, que, por certo, quedaron sós nas votacións, e hoxe traen algo xa parecido con unha volta de torca para supoño que acadar ese consenso. Nos presentamos unha emenda, señor Viso, unha emenda que esperemos que acepten, porque, efectivamente, eu creo que aquí hai que ir todos na mesma dirección e solicitar esa PAC imprescindible para o desenvolvemento do noso rural. E, por tanto, facemos unha emenda cunha pequena modificación, porque entendemos tamén que hai que reclamar
en Europa ese cambio desa proposta, esa proposta tan dañina que está a facer o Partido Popular en Bruselas. Por lo tanto, que nos pedimos que loiten e pelexen polo rural galego, pero que antepoñan os intereses de Galicia por riba dos intereses do Partido Popular e por riba dos intereses do señor Feijóo. Nada máis, vamos para gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Fernández Fernández. Señor Presidente, unha aclaración. Pode ser, pero haina, sí. Hai unha autoemenda de sustitución do Grupo Parlamentario Popular. Se non a dixen, pois ten usted razón, haina. Disculpe. Nada. Presidente, señorías, saben que pasa na Unión Europea? Cal é o problema? Pois explicado en 3 frases sería: a Unión Europea vai gastar o diñeiro que non temos para comprar as armas que non necesitamos e para enfrontarnos a un inimigo que non coñecemos. Esta é a realidade da Unión Europea aplaudida por vostedes, señorías do Partido Popular. E claro, se gastamos o diñeiro en armas, pois non hai para a PAC. Señor Viso, señorías do Partido Popular, vaya papelón que lles encomendaron. Teñen que vir vostedes aquí ao Parlamento Galego a defender unha proposta que vai en contra da posición do Goberno da Unión Europea, da Comisión Europea gobernada polo Partido Popular Europeo. Un Partido Popular Europeo do que forma parte o vostedes, o Partido Popular Galego, e polo tanto vostedes, os desa bancada, son membros dese partido e, polo tanto, son compañeiros e compañeiras do partido desa infausta Úrsula von der Leyen. Compañeiros de partido da presidenta da Comisión Europea, responsable de presentar esta proposta que vai en contra dos intereses de Galiza e de todo o medio rural europeo. Señoría, agora introduce unha autoemenda nesta iniciativa sobre os fondos europeos para salvar a súa posición sobre o acordo da Unión Europea-Mercosur. Son vostedes realmente tramposos. Pretenden manipular a opinión pública introducindo 3 puntos que nada teñen que ver cos fondos da PAC. Uns puntos que non podemos aceptar porque o BNG ten unha posición clara e concisa contra o acordo da Unión Europea-Mercosur. E nesta emenda o que se pretende lavarlle a cara é posicionarse a favor deste acordo, de cuestións como poden ser cláusulas de salvaguarda, de garantía, reforzo de controis, rebaixa de exixencias, todo medidas cara á galería, pero que non evitarán en ningún momento a entrada masiva de producións do Mercosur. Señorías, repito, o acordo está redactado e aprobado dende decembro de 2024. E non se pode cambiar, non se pode cambiar porque habría que volver e voltar a facer a negociación. No caso de reforzar controis, estos sempre deben ser feitos en orixen, sabe o calquera. É dicir, como vamos controlar a carne dende que chega aquí? O lóxico é controlala nos matadeiros cando se mate. Non vamos controlala nos supermercados, é facerlles analíticas nos supermercados. Iso é demagoxia pura e dura. En definitiva, fan esta emenda de forma trapalleira, tramposa, para lavar a cara do Partido Popular no referente a este acordo do Mercosur. No BNG reiteramos a nosa oposición á proposta do marco plurianual, que son o que realmente vostedes inicialmente traían nesta proposta, tal e como defendemos e votamos neste Parlamento na Comisión. Pero non nos poden pedir, nin nos poden meter nesta dinámica de que defender as súas tesis que é favorables ao acordo da Unión Europea-Mercosur. Señorías, a vostedes preocúpalles pouco os fondos da PAC, para Galicia. O único que lles preocupa é salvar a cara nos acordos da Unión Europea e o Mercosur.
Señorías, aínda teño por oírlle ao seu máximo líder, o señor Feijóo, pronunciarse en contra da deriva do gasto militar da Unión Europea. Ao contrario, a súa posición no Estado español é favorable ao incremento deste gasto militar. Non lle chega que se gaste xa o 2,1% do PIB. O pretende o señor Feijóo, ya se o dixo, ya se o dice, ya se o defende, que se chegue ao 5%. E o seu fiel servidor, o señor Rueda, pronunciouse algunha vez en contra deste incremento de gasto militar? Non, non dixo nin pío. Que máis dan as gandeiras e os gandeiros? Que máis dan as agricultoras e os agricultores? Que máis dá o noso monte? En definitiva, que máis dan as mulleres e homes que viven no rural? O importante son as armas e facerlle a venia, pois ese imperialismo americano do señor Trump. Señorías, saben vostedes canto gasta o Estado español en armas? O Estado español xa destina, como dixen antes, o 2,1% do PIB durante o ano 2025. Segundo estiman, pois un organismo tan pouco sospeitoso como é a OTAN. É corroborado polo propio Goberno do Estado. E saben canto significa e implica esta cifra, que cando se fala do 2,1% nunca se di? Pois, segundo datos desta OTAN, deste informe da OTAN, o Estado español aumentou o gasto militar nun 45% dende o ano 2024. En 2024 tuvo un gasto militar de 22.693 millóns de euros. 22.693. Como non chegaba, no ano 2025 chegouse a 33.123 millóns de euros. 33.123. E saben canto ten de orzamento a Xunta de Galicia para este ano 2026? 15.967. Así que voten as contas. O Estado español gasta en armas e en exércitos o doble do presupuesto do orzamento que ten a Xunta de Galicia. E despois queixámonos de que non hai diñeiro para sanidade, servicios sociais, ensino e medio rural. E o que é máis grave é que o señor Feijóo e o señor Rueda e todas as señorías do Partido Popular parecelles pouco e queren que se chegue a ese 5% que pide o emperador señor Trump. Bueno, pois ora imaxinémonos o que pretende gastar a Unión Europea en armas. A señora Úrsula von der Leyen, como o resto do seu executivo do Partido Popular, apostan pola estrategia de rearmar a Unión Europea, para o cal pretenden destinar a enorme cantidade de 800.000 millóns de euros. 800.000 millóns. E aquí din Feijóo a Rueda e ao Partido Popular. Pois parece que ben pouco, porque en ningún momento hai declaracións en contra do rearme militar da Unión Europea. Ao contrario, están xustificando día a día. Parece que esta Unión Europea gobernada por a extrema dereita e pola dereita, da que forma parte o Partido Popular, non lle importa a produción de alimentos nin a soberanía alimentar. Prefiren as armas, as bombas, a produción agraria de calidade e o desenvolvemento no medio rural. Prefiren os tanques aos tractores. Os tanques aos tractores. Señorías, as propostas que coñecemos para o novo período da PAC do 28-34 son tremendamente negativas. As propostas son de reducir o 22% dos fondos da política agraria común para destinalos a eses 800.000 millóns de euros de fondos militares. Se xa a PAC para o noso país xa foi lesiva no pasado, imaxinémonos o que pode ser esta reducción de fondos. Explicado moi someramente, vamos falar e falolles do que é o principal pilar de investimento de fondos europeos, que é os fundos FEADER. Aí neses fundos van as axudas agroambientais, as axudas a ecolóxico, as zonas con limitacións naturais ou de montaña, as axudas ao sector forestal con tratamentos silvícolas, repobracións, incluso as prevencións contra os lumes. Nese pilar van os temas fundamentais como a incorporación de mozas e mozos ao agro e plans de mellora, axudas ás industrias agroalimentarias, a investigación, a formación,
os plans LEADER, que son para financiar actividades non agrarias no rural e outras medidas de desenvolvemento. Todos eses programas están financiados co 75% de fondos comunitarios. Señorías, e que pasará con estes fondos FEADER do segundo piar da PAC de desenvolvemento rural con esta proposta da Comisión Europea? Pois moi fácil, simplemente desaparecen. Esfúmanse os fondos. As armas custan diñeiro, moito diñeiro, señorías, moito diñeiro custan as armas. Para o BNG, esta proposta da Unión Europea é totalmente inaceptable. Demandamos que se retire por ser totalmente lesiva para os intereses de Galiza. A posición do BNG é manter a estrutura e o financiamento da PAC incrementando os fondos para o noso rural. Un incremento que traiga consigo unha distribución que teña en conta as pequenas explotacións familiares, a permanencia no territorio, a loita contra o despoboamento, a remuda xeracional e, por suposto, unha mellora e ampliación de servicios públicos e un desenvolvemento rural productivo e respectuoso co medio ambiente. De todos xeitos, para que non haxa recortes, debe paralizarse esta obsesión coas armas da Unión Europea. E aí vai a nosa proposta de engádega, que era rexeitar categóricamente a proposta de gasto militar da Unión Europea que propón a presidenta da Comisión Europea, Ursula von der Leyen. Gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Vou empezar falando do último que se falou. Estuvose falando de armas, non? A Unión Europea leva aprendido nos últimos días ou nas últimas semanas que o intervencionismo nos mercados internacionais a través de arancéis tamén é un arma. De feito, parece ser nos últimos tempos que foi a única arma que pudo parar un pouco os exabrutos do señor Trump, non? Por eso, eu penso que temos que ter cuidado, Galicia, España, a Unión Europea, cos pactos comerciais que se firman, porque nos últimos días estáse vendo que se están convertindo nun arma de guerra. Viuse cando Trump intentou o que intentou con Groenlandia, algúns países mandaron ali uns cuantos efectivos militares, Trump amenazou con os arancéis e algún xa se volveu para atrás. A súa vez, a Unión Europea amenazou con certos arancéis tamén aos produtos norteamericanos e de repente o país que era o abandonado do libre mercado, o país que era totalmente contrario ao intervencionismo dos mercados, de repente utiliza o intervencionismo comercial, internacional, como arma, podemos decir, como arma de guerra, por decirlo de alguna maneira, non? E tamén na resposta que lle está dando a Unión Europea e na resposta que están dando as outras dous forzas internacionais que están sendo neste momento fundamentalmente Rusia e China e India, que tamén anda por aí, non? Entonces, bueno, esta é unha cuestión da que non se falou ningún de vostedes, pero que habrá que tamén telo en conta. Últimamente, a cousa non vai ser solamente estrictamente comercial. Outro tipo de factores van a intervir e van a distorsionar. Nos, representando a provincia de Ourense e os seus intereses, pois tamén non nos parece axeitado incorporarse a Mercosur nos termos en que se está facendo. Fixeron conocer alto e claro nestes últimos días, nestas últimas semanas, pois os moitos gandeiros, sobre todo gandeiros e agricultores que se manifestaron cos seus tractores e ca súa maquinaria agrícola pois en diversas cidades de Galicia e tamén en Ourense, proveñentes das comarcas da Limia, das comarcas de Macedo, das comarcas de Verín, os que teño que agradecer como concelleiro que son dese concello a exquisita comprensión que tuveron coa ciudadanía para
ser capaces de manifestarse, de facer chegar a súa mensaxe e as súas reivindicacións sin causar excesivos problemas de tráfico e sin causar excesivos problemas de convivencia. Nese sentido sí que é digno digamos, de recoñecer. Ocuparon carriles en viais, pero sin entorpecer de xeito grave o tráfico, pero sempre dando a coñecer pois as súas reivindicacións. Colocaron alpacas en algúns sitios, pediron se podían estar na cabalgata de Reixes, e alá formaron parte da cabalgata de Reixes un número de tractores tirando caramelos aos rapaces, quer dicir que se comportaron sin deixar de ser reivindicativos e sin deixar de facer chegar a súa mensaxe, tuveron bastante colaboración co resto da ciudadanía para non perxudicar a quen non tiña culpa ninguna. O que fixeron noutro tipo de vías, non nas vías municipais, sino nas vías do Estado e en outras vías, aí xa non me meto porque eso xa forma parte das negociacións que tuveron con outras administracións. E fixeron moi claro, dixeronos moi claro cuáles eran as súas pretensións. O pacto con Mercosur perxudica o sector primario, fundamentalmente os gandeiros e os agricultores. Está recoñecido que a quen beneficia fundamentalmente é a industria procesadora dos alimentos, máis que a productora, non? E despois, efectivamente, que tamén xa se dixo, ou xa se dice estes días, que as condicións de produción deses produtos deses países non teñen o grado de exigibilidade en moitos aspectos dos que temos aquí. Fálase, por exemplo, do tipo de produtos fitosanitarios que aquí non están permitidos e ali sí, e, desde logo, tamén, por exemplo, a legislación laboral, que é moito máis estricta en España que en moitos deses países. Lógicamente, aquí un gandeiro que teña empregados ten que pagar unhos salarios e manteñer os seus traballadores nunhas condicións dignas exigidas pola lei, que moitos deses países ou ben xa non se exixen ou ben son papel mollado na lei. Eu que sei, hai 50.000 aspectos máis. Aquí, por exemplo, os gandeiros e os agricultores exíxenlle unha certa calidade técnica nos seus tractores e na súa maquinaria. Teñen que pasar unhas ITVs, teñen que pasar unha serie de controis que tampouco se exixe aos gandeiros e aos agricultores de ali, o cual, lóxicamente, permite que podían ofrecer uns precios moito máis baratos dos que podamos ter aquí. Ahora, o Partido Popular, efectivamente, vese aí unha contradición. Vese aí unha contradición, porque, por un lado, están a favor do Pacto de Mercosur, por o tema do libre mercado, de que se pode facer intercambios comerciais tanto nun sentido como noutro, pero, claro, ahora, vendo que estas condicións de competencia non son estricto senso de competencia, porque non se dan as condicións de igualdade de condicións, que son as que definen a verdadeira competencia, ahora bótase para atrás e din que van controlar nas aduanas, que van controlar os precios, os observatorios, que é iso de observatorio de precios que dixo o presidente? Observa os precios, sí. Os precios quedan observados. Quedan observados e que se fai despois de que se observe os precios, se non hai capacidade legal de interferir neles, non? Bueno, quero decir que parece que non saben moi ben o que queren. Nós, e xa digo, creendo nas bordades do mercado realmente de competencia en igualdade de condicións, que pensamos que é unha cousa boa, non estamos a favor cando ese mercado non é verdadeiramente competitivo, porque se dan esta clase de diferencias. E logo, bueno, o da PAC, efectivamente, o agro galego e o agro ourensán necesita as axudas da PAC. O director xeral, xa en algunhas comisións, nos advertiu das múltiples problemas que pode traer ese tipo de recortes, que si son para armarse. Bueno, a ver, aquí temos unha cuestión tamén. Dicían os clásicos, si vix pacen para velum, tampouco é... Tal e como están poñendo as cousas a nivel internacional, tampouco é como para permanecer
pois tranquilos, non? Pero, bueno, hai, non sei, hai unha especie ao mellor de pacifismo inxenuo que tamén, bueno, tamén o tiñan os ingleses cando Chamberlain decía que Hitler non era un caballero, e cando, bueno, quer dizer que tampouco é ser pacifistas a veces de un xeito demasiado inxenuo. Se unha cousa ten Trump, eu reflexionaba outro día que está tan en boga exixir transparencia, non? Transparencia. Bueno, pois o Trump está sendo super transparente, estánse vendo as intencións totalmente, porque ademais non disimula nada. O señor Trump, a súa falta de escrúpulos, o seu matonismo, o seu modelo de película de vaqueros americana, véselle claramente, e ademais dice claramente, non sei se moitas veces as amenazas as fai pois para ver hasta onde chegan os contrarios á hora de asustarse ou de tomar medidas, ou se é que, bueno, como tamén se hai algunha xente dali do propio país que está dicindo que o mellor a súa saúde psíquica pois non é todo boa que se desearía, bueno, non sei se iso é así, pero eu tamén volvería a insistir na reflexión que facía ao principio. O intervencionismo nos mercados internacionais estáse utilizando como arma de presión internacional casi en entorno bélico, e iso pois ten toda a pinta de incrementarse no futuro, porque claro, a realidade é que desde o punto de vista armamentístico a Unión Europea non pinta nada como se poñan un pouco exquisitos tanto Trump como os outros, porque eu non fago millores a Putin ou ao, como se chama, Xi Jinping, que hai que dicir o nome entonando, non? Como corresponde ao chino. Porque claro, unha cousa é que disimulen máis do que disimula Trump, e outra cousa é que no fondo non sexan unhos personaxes tan faltos de escrúpulos como é o propio Trump, non? E nada máis, esta reflexión para todos vostedes. Vale, moi ben, gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Viso. Gracias, presidente. Bueno, vou intentar contestar a cada un dos que interviron aquí. A verdade é que, señor Ojea, non vou tampouco dedicarlle moito tempo, vale? Eu creo que veu vostede aquí a divagar, a falar un pouco, defender o sector, non é fazer unha foto con eles ali cando estaban en Progreso ou leválos diante da cabalgata, vale? Eso son máis cousas que eso. Ben, señoría do PSOE, bueno, señora Lara, eu a verdade estaba escoitando, eu dixen, non pode ser, igual escoitei mal, como di usted que tamén lera mal, pero escoitei mal. Pois claro, vostede dixo que eu falei aquí do acordo Unión Europea-Mercosur sin habelo nomeado no petitum da PNL. Ben, no punto 7, señora Lara, no punto 7 aparece aí perfectamente identificado. Salvagardas incluídas no acordo de libre comercio entre a Unión Europea e Mercosur. Vale, polo tanto, eu creo que sí que é importante ler todo. Pero volvemos ao mismo, cando perdemos máis tempo noutras cousas que en ler os temas, a veces despistámonos. Entonces, aparte, ustedes últimamente ven demasiado frío e demasiado gris cando van aos sitios. Ben, tamén lle teño que decir que, por suposto, que non son só palabras. Non son só palabras, hai que ir aos feitos. Por suposto que eu, no texto da miña PNL, sí que falamos da defensa do goberno, pero hai que ir aos feitos. As palabras están moi ben, pero sin feitos non nos sirven de nada. Bueno, e agora vamos co señor Fernández, como sempre, non defrauda. Non defrauda, e este tema xa levábamos, xa coñecemos para debatido en comisión. A verdade é que é curioso, bueno, nós primeiro non vamos a elixir entre defendernos e alimentarnos. Eso é o que non vamos a facer. Non temos que facer eso, elixir entre defendernos e alimentarnos. Eso témolo claro. Pero tamén, algo que me sorprende, nós falamos sempre que non vamos a aceptar rebaixa da PAC, sorprendeme moito, e algo que vostede que conozca o sector, e aparte temos a mesma profesión, dicirme que non podemos falar da PAC e do marco Unión Europea-Mercosur, a verdade é que me sorprende moitísimo. O sea, que non podemos comparar e que non podemos falar con eso. Unha de dúas, ou non se enterou moito, ou a verdade é que tamén ten mala fe, porque decir eso, sin embargo, despois sí que se pode falar da PAC e de gasto militar.
O sea, do outro non se pode falar, pero pódese falar deste. Eu creo que vostedes, a verdade é que, como sempre, van en contra do sí por sí. E aparte tamén hai unha cousa moi curiosa, porque, bueno, polo que vimos, o que vimos nesta súa intervención, deu a entender que non lle gustan as armas. Pero, bueno, a verdade é que para non lle gustar as armas teñen compañeiros de viaxe que lle gustan ben. Acaban de votar con eles ahora mismo, con Bildu. Sí, señorías, acaban de votar con Bildu, non as cláusulas salvagardas. O sea, para non lle gustar as armas, teñen compañeiros que lle gustaban ben. Entonces, busquemos aí un equilibrio. A verdade é que tamén é algo moi curioso, algo que volvemos ao mismo, ou é descoñecemento ou mala fe. Eu creo que a veces tamén un poquinho de mala fe, para ver se captamos esa imaxen, como a foto daquele día ali en Ourense, a ver se alguén fotografiaba, ainda que fora de lonxe, que nos vean cos gandeiros. Vostedes non están cos gandeiros estamos nós. Estamos e reunímonos con eles, estamos con eles, e saben o que nos dixeron os gandeiros últimamente? Que un dos principales problemas é os ataques do lobo. Os que están en extensivo en montaña. E ustedes que fixeron? Votar que sí ou les... Esa é unha realidade. Por qué? Porque estamos con eles, sentámonos e falamos con eles. Ustedes van e fan a foto desde lonxe. Esa é a diferencia, señorías. Esa é a diferencia. E algo que me sorprende. Eu volvo ao que dicía antes, ou é descoñecemento ou mala fe. Comisión Europea está formada por comisarios, un por cada país. Eso sabémoslo todo o mundo. En España é unha tal señora Teresa Rivera. Creo, mirade aí no Google rápido, creo que pon Partido Socialista. Entonces, de que falamos? Señorías? De que falamos? Que vimos aquí? A facer o corte para levalo ás redes sociais. Eso é o que non nos vale. E aparte, señorías, o Partido Popular e este goberno está facendo as cousas ben. Está facendo ben no sector. E por que está facendo ben? Porque se lemos o que acaba de salir este fin de semana na prensa, lémolo, o paseo que estaba en castelán. Pero traduzco rapidísimo. O agroalimentario xa é o terceiro sector que máis riqueza deixa en Galicia. En apenas 2 anos, entre 2021 e 2023, mirade tamén quen gobernaba en Galicia, foi un dos máis, o que máis creceu, con un valor añadido que pasou de 3.021 a 4.381 millóns de euros. Señorías, isto é a realidade, e estes son datos. Quen gobernaba aquí? Partido Popular. Estas son as nosas políticas, as nosas realidades. E isto é o que realmente temos que falar. Vostedes veñen aquí, a que facer? Demagoxia. Entonces, por favor, seamos un poquinho serios. Sobre as emendas, a emenda do Partido Socialista, a verdade é que xa o que pedía, xa estamos nos aportando ela, e por suposto a sorprendente emenda do Bloque Nacionalista Galego, pois bueno, querer falar de armas noxe é un poquinho un despropósito. Non as dúas. Ninguna dúas. Vale, gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Secundino Fernández, sobre a proposta de resolución que se presenta co fin de rexeitar as palabras do Ministro de Agricultura a prol da ratificación urxente do Acordo de Libre Comercio con Mercosur e máis a demanda dirixida ao Goberno galego para que se opoña a este tratado. A esta proposición non de lei presentouse unha autoemenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei ten a palabra o señor Fernández Fernández. Presidente, señorías, bueno, señor Viso, ven aquí usted a sacar outros temas e a mezclar, como mezclou na anterior iniciativa, pois as churras cas merinas. Pero, bueno, deso é vostede moi experto. Pero, bueno, aquí vamos falar do que propoñemos e propoñémolo na iniciativa. Non é como a vostede que propoñía unha cousa e falase doutra. Preguntarase vostede, ou preguntaránse vostedes os que hai nesta bancada, por que temos que volver a falar do acordo da Unión Europea-Mercosur no Parlamento galego? Porque dende o BNG volvemos a traer este debate, como xa o trouxemos o ano pasado. Pois
Pois, señorías, porque dende o BNG defendemos Galiza, o noso rural, as nosas xentes e os consumidores e consumidoras galegos. E facémonos eco tamén dese clamor social que hai en Galiza contra este acordo que é nefasto para o noso país. Por eso, é porque o PP, dirixido por señor Rueda, apoiou o acordo da Unión Europea-Mercosur no debate celebrado o pasado mes de febreiro neste pleno deste Parlamento. Porque nese debate a conselleira do Medio Rural, a señora Gómez, só había vantaxes neste nefasto acordo da Unión Europea-Mercosur. Porque vostede, o señor Viso, encargado de defender o voto favorable, tamén mantiña esa postura de apoio. Iso sí, tanto un como outro non foron quen de explicar unha soa das vantaxes que ten para o noso país o acordo de a Unión Europea ao Mercosur. Ni unha soa das vantaxes foron capaces de explicar. Temos tamén que falar do acordo da Unión Europea-Mercosur porque o propio presidente da Xunta, o señor Rueda, declarou o seu apoio ao acordo e incluso chegou a ofrecer os portos galegos como porta de entrada dos produtos do Mercosur. Chegou a ofrecelo, porque o PP volveu a votar na Comisión de Agricultura a favor do acordo da Unión Europea-Mercosur o pasado 16 de xaneiro, porque os deputados do PP no Parlamento Europeo votaron a favor deste tratado o pasado 21 de xaneiro, porque vostedes, señorías do Partido Popular, venden as nosas producións agrarias, as mulleres e homes que viven no rural e do rural, a eses produtores, gandeiros e agricultores que traballan para manter as nosas parroquias, para producir alimentos de calidade para a poboación. Porque o goberno da Xunta do PP vende aos consumidores galegos que van recibir uns produtos que non teñen as garantías sanitarias e de calidade que teñen os nosos, porque venden Galiza por orden directa da Rúa Xénova, e porque lles interesan máis os pelotazos económicos que nada teñen que ver co noso país que as nosas xentes. Por todo isto, traemos a debate outra vez o acordo da Unión Europea e o Mercosur. Señorías do Partido Popular, o que sí conseguiu este goberno da Xunta de Rueda é unir a sindicatos, asociacións, colectivos que representan a inmensa maioría do sector agrario. As mulleres e homes do rural saíron primeiramente en Ourense o pasado 29 de decembro e aí aguantaron parte das festas de Nadal, cambiaron de ano na cidade de Ourense, atrancaron a A52 ou a Nacional 120 para facer máis visible a súa proposta, aguantaron a climatoloxía, os problemas de todo índole e fixeron e fan malabarismos para atender as súas explotacións agrarias. Como ourensán, teño que mostrar o meu orgullo por toda esta mostra de dignidade e de defensa do rural. A esta mobilización en Ourense uniuse outra en Lugo o pasado 12 de xaneiro. A todas e a todos mostrar unha vez máis o apoio e o recoñecemento do BNG e do meu propio. Señorías, ante este clamor, a Consellería do Medio Rural, a conselleira, aparte de tardar en recibilos, só lles transmitiu excusas, vaguidades, falsidades, co obxectivo de desmobilizar os produtores. O único que fixo foi tratar de enganalos. De feito, ao saír das xuntanzas, os representantes acusaron a conselleira de Medio Rural, ao Partido Popular e ao PSOE de ser cómplices do acordo da Unión Europea-Mercosur. Dannos a razón nas mobilizacións e despois véndennos no Parlamento de Galiza e tamén en Bruselas, dixeron os representantes aos medios de comunicación. Convén lembrar uns pequenos datos do que significa esta monstruosidade de tratado comercial da Unión Europea-Mercosur. Uns exemplos. Se falamos só de Brasil, o principal país do Mercosur, hai que indicar que ten máis cabezas de gando que ningún outro do país do mundo. No 2023 tiña 234 millóns de cabezas de gando vacún, pastando 1,62 millóns de kilómetros cuadrados. Se temos en conta a superficie de Galiza, que é de 29.500 kilómetros cuadrados, e o do Estado español, que son 505.000 kilómetros cuadrados, quédanos que hai pastando. O pasto que ten Brasil é 54 veces superior á superficie de Galicia ou 3 veces superior á do Estado español.
Mentres isto sucede, no Brasil, no noso país, temos 224.000 vacas e no Estado 2,2 millóns. A diferencia, polo tanto, é abismal. E só tendo en conta o exemplo de Brasil. Con todo este gando pastando no Brasil, produce 11 millóns de toneladas de carne, que significan o 19% da produción mundial, o que significa o dobre da produción de toda a Unión Europea ou 120 veces máis que a produción de Galiza. Isto repítese nas aves e, por exemplo, no caso da apicultura, na produción de mel, Galiza ten unha produción de 2.600 toneladas. O Estado español, 27.000, sendo o Estado que máis produce da Unión Europea. En contra, Argentina produce 79.500 toneladas. É dicir, só Argentina produce máis que toda a Unión Europea. 4 veces máis que o Estado e 30 veces máis que os apicultores galegos. Polo tanto, este acordo permite a entrada dun volume enorme de produtos procedentes do outro lado do Atlántico para abastecer os mercados europeos. Señorías, dende o BNG, ante esta amenaza do lado das nosas, situámonos do lado das nosas produtoras e produtores, dos consumidores e das consumidoras. A posición contraria do BNG ao acordo da Unión Europea-Mercosur fundamentase en dous motivos principais. O primeiro, como xa dixen, que estamos ante un acordo que perxudica enormemente as producións e as explotacións agrarias galegas. Os produtos do Mercosur entrarán a prezos moito máis baixos, algo que poñerá en perigo aos produtores galegos que non poderán competir con estes monstruos da produción agropecuaria. E, en segundo lugar, este tratado trae consigo un grave problema para os consumidores pola falla de transparencia e certificación das condicións de produción nos países do Mercosur. Hai que destacar que os cultivos e a cría de gando son realizados en condicións moi diferentes. Permítense uso de pesticidas, hormonas, antibióticos que están prohibidos na Unión Europea. Polo tanto, esta situación vai dar como resultado que entrarán no mercado europeo e no galego, por suposto, producións xa sexan en fresco ou como produtos transformados que non cumprirán os estándares de produción europeos. En definitiva, para o BNG resulta incomprensible que se impulsen macroacordos comerciais que provocan o empobrecemento e a desaparición de pequenas e medianas explotacións e a entrada de produtos alimenticios sin garantías. Señorías do Partido Popular, estamos aquí no Parlamento de Galiza, aquí é onde debemos pronunciarnos dunha forma rotunda na defensa de Galiza, na defensa dos nosos produtos agrarios e tamén dos nosos consumidores. Debemos dar unha voz alta e clara. Polo tanto, dende o Bloque Nacionalista Galego, pedimos e presentamos esta iniciativa. Esta iniciativa que expresa por resolución o rexeitamento á posición do Goberno do Estado respecto ao acordo da Unión Europea ao Mercosur. A oposición ao acordo da Unión Europea-Mercosur polas graves repercusións aos sectores agrogandeiros e ás consumidoras e consumidores galegos. O apoio ás mobilizacións do sector nas que se rexeita o acordo da Unión Europea-Mercosur e se denuncian as consecuencias nefastas para o agro galego. E, así mesmo, o Parlamento galego que inste á Xunta de Galiza a oporse ao acordo da Unión Europea-Mercosur polas graves repercusións que terá para Galiza e transmitir esta posición ao Congreso, ao Goberno do Estado, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea. Gracias. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Bueno, xa falamos na intervención anterior sobre este tema e nós xa nos posicionamos. Xa dixemos que no que atañe concretamente os intereses da provincia de Ourense, ese tratado de Mercosur pois é negativo.
Esa clase de tratados sempre teñen ventaxas para uns e inconvenientes para outros. Entón, bueno, nós o que temos que mirar é polos intereses que nos corresponden a nós. Neste caso, no caso concreto do meu grupo, pois a provincia de Ourense e os gandeiros e os agricultores da provincia de Ourense xa se manifestaron de xeito ben claro. Estudiaron as consecuencias pola conta que lles ten o ser directamente interesados no tema coa suficiente profundidade e xa, pois eu creo que lle fixeron coñecer a toda a sociedade pois o daño que lle pode facer, que lle podería facer ao sector primario agrogandeiro da provincia de Ourense e seguramente tamén ao do resto de Galicia, porque tamén os de Lugo tamén se manifestaron no mesmo sentido, ese pacto. Xa se dixo que as condicións de elaboración deses produtos en España e en Europa non son as mesmas las que se dan neses países, tanto o uso de fitosanitarios como o uso de produtos farmacéuticos, veterinarios, as condicións laborais, como decía antes, as condicións de exigencias técnicas da propia maquinaria, a propia xestión do territorio a hora de explotalo no ámbito agrícola son diferentes, entón non se está competindo en igualdade de condicións e aquí exíxense unhos estándares de calidad que é moi discutible que se manteñan iguais neses países. Hai aí unha especie de tregua porque se vai ao TJUE esa decisión. É curioso que os dous partidos que se uniron nesa votación, non? O Bloque Nacionalista Galego con outro partido de cuyo nombre non me acuerdo. Bueno, la política hace extraños compañeros de votación, decía aquel. Pero, bueno, ao marxen deso, eu tampouco lle vexo moita cuestión, porque, claro, pode ser sencillamente un mero retraso que decida o TJUE acerca de si cumpla a legislación europea. Se non a cumple, lóxicamente, pois eso pode parar, pero se a cumple, pois a cuestión non sería nada máis que retrasar a cuestión. Hai varios países da Unión Europea que xa se están tamén opoñendo, xa saben vostedes todos cuáles son, e que posiblemente pois a súa presión pois ao mellor dificulte pois a firma final dese acordo. Nós, en aras dos intereses da provincia de Ourense e do sector primario, pois, como digo, estaríamos en contra de que se produxese finalmente esa firma. Non temos representación de momento no Parlamento Europeo e tócanos, pois, sencillamente, confiarnos na providencia para que eso non termine de ser así. O sector agrogandeiro da provincia de Ourense está preocupadísimo, xa dixemos, retiráronse estes días, bueno, non totalmente, pero na súa maior parte retiraron as súas protestas, retiraron os tractores, precisamente por esa tregua que parece dar a judicialización do asunto no TJUE, pero, bueno, eles siguen, lóxicamente, preocupados e expectantes do que vaya a suceder. Lóxicamente, a Xunta de Galicia, chegado o caso, terá que poñer todos os seus métodos ou todas as súas competencias para, pois, bueno, eu non sei hasta que punto, porque a competencia en termos de aduanas, a competencia na hora de interferir comercialmente son bastante limitadas. Pero, bueno, pois as que parece que ser que está anunciando o señor Rueda, se non pode facer outras máis que esas, pois benvidas seas, pero o ideal sería que non se chegase a firmar ni siquiera ese pacto. E tamén, como decía ao principio, pois esta clase de pactos comerciais están tendo últimamente outras derivadas, consecuencia da situación internacional que está utilizando esta clase de intervencionismo comercial internacional con outros fins. Nada máis, gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Méndez. Grazas, presidente. Para o Partido Socialista, o acordo supón unha oportunidade. Creo que se trata dun acordo de toda unha xeración que se leva anos traballando
E que, ademais, en este momento, en esta situación xeopolítica que estamos a vivir, e as constantes amenazas trampistas cobran, si cabe, todavía máis importancia. E aquí estamos ante dous escenarios. O do Partido Popular, que, como sempre, ten dúas voces, a de Europa que di sí, sin paliativos, e a de Galicia que é un sí, pero non de cara aos gandeiros para buscar o oportunismo político que falaba e criticaba o BNG o da foto que se poñía na parte de atrás. Bueno, vostedes teñen menos complejos, eso tamén hai que dicilo. Non lle importa salir diante, pero que van con outro discurso distinto que o que manteñen en Europa. Señor Viso, podese reír e darlle a cabeza, pero é a realidade. En ese escenario están. E o BNG, pois que en este tema como en outros, de entrada e ou non, como xa fixo coas cotas lácteas, que hoxe, como xa fixo, digo, coas cotas lácteas, hoxe rexeita o que mañá poden aplaudir. E digo isto porque no ano 84 se implantaron en Galicia as cotas lácteas para controlar os excedentes, como ben sabemos todos, e o BNG vía as cotas lácteas como un obstáculo para o sector lácteo galego. Pero curioso que no ano 2015, ante a supresión das cotas, o BNG participaba en esas protestas ante a Eurocámara tras o fin das cotas lácteas. Por lo tanto, creo que isto non debe de estar de buscar o oportunismo político, senón creo que se trata de estar co sector. E a veces a política do BNG parece que está máis cómoda en esa postura de aislacionismo, no que está instalado, no que nos aílla do resto do mundo, de España, de Europa, do mundo en xeral. E instalado a veces en unha política de autosuficiencia que non é real, ademais, e que sabemos, porque Galicia xa viveu o que é vivir da autosuficiencia, e ademais veuse en moitas ocasións abocada á emigración. E compartimos, non é certo que todo cambio xera medos e incertidumes, e vaya por diante que entendemos e compartimos os medos e as incertezas que a priori poida xerar o acordo para o sector. Un acordo de libre mercado, de libre comercio entre 27 países integrantes da Unión Europea, os que conforman Mercosur, Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai. Isto crea un bloque comercial político dos máis importantes do mundo. E creo que en este momento de contexto e de tensión internacional, forte tensión, marcadas polas políticas agresivas de China e de Rusia, e polo retorno tamén do proteccionismo e das guerras arancelarias do señor Trump, a resposta europea non pode ser o peche, senón que ten que ser máis acordo, máis diálogo, máis reglas compartidas, que acheguen certeza, estabilidade e novas oportunidades para as empresas europeas, para as galegas tamén. Dende Galicia, este acordo creo que ten un valor especial porque reforza tamén eses vínculos históricos, culturais, humanos que temos con América Latina, que, por certo, donde todos os grupos representados en esta Cámara se viaxaron en algunha ocasión a reforzar eses lazos, incluída tamén a señora Pontón. O que non pode ser é que, por un lado, vayamos ali a reforzar eses lazos e, por outro lado, lle pechemos a porta nos fuciños non permitindolles chegar a acordos e poder falar e dialogar para beneficiarnos todos. Creo que esa relación forma parte tamén da nosa propia historia. Dende o Partido Socialista defendeuse e acordouse rebaixar ata o 5% os límites para activar as cláusulas de salvagarda relevante para Galicia. O acordo comercial abre un novo escenario para o sector gandeiro que debe ser abordado dende a responsabilidade, a firmeza e o rigor. E aquí temos tres escenarios. Por un lado, as importacións. E o principal risco non está tanto no volumen das importacións, senón na calidade das mesmas. As importacións previstas están limitadas polos contingentes arancelarios e, además, permite contextualizar o alcance real das importacións, que representa o 1,5% de carne de vacún, o 1,3% de carne do sector das aves, e apenas o
0,1% da carne de porcino de produción comunitaria. E creo que as cifras deixan claro que o problema non é cuantitativo, sino que se trata dun problema cualitativo e da propia xestión de acordo. Daí a importancia de activar as medidas de salvagarda para non provocar distorsións no mercado vía presión a baixa dos precios marxinais dos produtos agrarios, da xestión estricta e transparente das cotas de importación, de controis efectivos en fronteira e correspondencia real cos estándares europeos tanto no ámbito sanitario como no ámbito ambiental como no ámbito de benestar animal. Outra situación que se dá é a alta dependencia estructural que temos de importacións para a alimentación do gando galego. Esta é unha realidade. Galicia depende ao 100% das importacións para alimentar o porcino e as aves. Máis do 40% para o vacún de leite e en torno ao redor do 26% se falamos de vacún de carne. Polo que precisamos das importacións para poder alimentar o noso gando. Se nos vamos a unha cuestión de autoconsumo, non teríamos capacidade de alimentar o noso gando e non podemos alimentalo de pasta ou de arroz. Bueno, tampouco os producimos, tampouco poderíamos alimentalos. De millo, que veñen de outros lugares, entre outras, se coñecía tamén e se denominaba a procedencia de Ucrania, e se denominaba como a despensa europea, que antes do conflito, que tamén hai que recoñecer o conflito e as víctimas en Ucrania, supoña un 40% desta aportación. E despois un tercer escenario, que é reforzar a demanda interna como piar de estabilidade do sector, fomentando o produto de proximidade, apostando pola diferenciación, calidade, orixe, trazabilidade, sustentabilidade, e aí, evidentemente, a Xunta ten moito que xogar dentro das súas competencias, ten moito que decir e ten moito que facer, porque, como digo, teñen competencias. Unha delas é esa defensa sin fisuras e sin paliativos no marco financiero plurianual da PAC en Bruselas e non contar aquí unha cousa en Bruselas outra. E pola contra vemos como o Partido Popular se poñe de perfil na defensa deste novo marco financiero en Europa, mentras que aquí lles contan contos que non contas aos gandeiros. No que vemos como en Bruselas, xa digo, votan a favor dun acordo e aquí fan outra cousa que xogar o gato e ratón cos gandeiros cando se manifestan lexitimamente, evidentemente, como decía, entendemos a súa preocupación. O que hai que trasladar é a importancia deste acordo, os beneficios que pode ter este acordo e, sobre todo, o que temos que garantizar é o cumprimento estricto deste acordo. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Viso. Gracias, presidente. Señorías, o medo corre rápido cando alguén o sementa. Abonda un titular inflamado, unha mensaxe calculada ou un discurso pensado para facer ruído máis que para facer futuro. E cando quen vive da terra escoita que todo está en perigo, é normal que a incerteza cale. Por iso, hoxe non vimos a falar só dunha iniciativa parlamentaria, vimos a falar de algo máis serio. Porque o que se nos trae aquí non é unha solución para o sector primario galego, é un relato. Un relato construído para facer crer que uns están co campo e outros non. E iso, señorías, é faltar ao respeto a miles de gandeiros e agricultores que non viven de relatos, viven do seu traballo. Por lo tanto, hoxe o BNG
O BNG intenta instalar unha idea moi perigosa, que quen non apoia esta iniciativa está en contra do sector primario galego. E iso simplemente é mentira. Porque vender solucións máxicas é a maneira máis rápida de enganar a quen xa vive con incertezas. Porque ningunha votación aquí vai protexer o mercado se o Goberno de España, que é o interlocutor, non o protexe. O que si fai esta iniciativa é xerar un clima de medo útil políticamente, pero inútil para quen vive da terra. E aquí hai que dicilo claro, desde a oposición pódese facer ruído, por suposto, é facer teatro. E vostedes, se algo saben, é facer moito ruído e pouca verdade. O BNG presume de ser o partido rural, pese a que non protexeron aos gandeiros contra o lobo. Votaron contra flexibilizar a PAC e impulsan un ecoloxismo radical. Iso, señorías, non é defender o rural, é castigar a quen produce e poñer en risgo a miles de familias. Estar co sector é mobilizar recursos, acompañar, pagar axudas, reforzar servizos, apoiar investimentos, defender mercados e sentarse coas organizacións cando hai problemas. Por certo, para todo isto tamén fai falta orzamentos, e a Xunta de Galicia este goberno os ten. A Xunta leva anos demostrando con feitos ese compromiso, con millóns de euros destinados cada ano ao sector primario, con plans de modernización, con apoio á incorporación de xente nova, sanidade animal, con apoio aos produtos de calidade, con promoción e con diálogo permanente co campo. O demais é querer gañar un relato que non construe futuro. Pero hai algo máis grave aínda. O BNG fala aquí con moita épica, pero non ten a mesma valentía para falar onde realmente se decide. Porque os acordos comerciais non se deciden en Galicia, decídense en Europa, con gobernos estantais, como falábamos antes, sentados á mesa. E mentres aquí votan discursos, en Madrid sosteñen gobernos. E que tipo de gobernos? Aquí asitan o medo, alí gárdase silencio. Señorías, iso non é defender Galicia, iso é facer política de escaparate. Moita palabra aquí, pouca presión onde importa. Iso é nacionalismo de escaparate disfrazado de preocupación pola terra. E sei isto con certeza porque vivimos aquí e vivimos na pasada comisión, na comisión sétima, nos que nós non fomos a bloquear, nos fomos a construir. Propuxemos emendas e mesmo unha transaccional para chegar a un texto común que servise de verdade ao sector. Pero vostedes non querían acordo, o que querían era escenario. Non querían protexer o campo, querían protexer a súa mensaxe. E cando hai que escoller entre sumar para Galicia ou gañar o relato, vostedes xa deixaron claro o que prefiren. A primeira verdade que vostedes non contan é que este acordo comercial internacional decídese en Europa, 27 estados, gobernos nacionais que son quen negocia, pactan e responden. Insisto, aquí fan relatos, en Madrid sosteñen gobernos. E, señorías, iso é usar o sector, non protexelo. Tamén están vostedes enganando ao sector coa votación europea. Fixeron creer que era un freo protector, cando que se aprobou foi atrasar un debate político con un informe xurídico, que non baixa custos nin sobe precios, nin activa unha sola salvagarda. Ao contrario, co seu voto abren a porta a unha aplicación provisional sin negociación. Algúns preferiron aliñarse cos extremos antes de que garantir seguridade xurídica e protección efectiva. E, mentres tanto, o sector galego queda atrapado nun relato que crea ansiedade, pero que non crea garantías. Nesta liña, a Xunta solicitará ao Goberno Central e á Comisión Europea que non activen de xeito provisional o acordo mentre non queden blindadas as garantías para agricultores e gandeiros do regulamento de salvagardas, tal e como anunciou o presidente Rueda. Vostedes construyen un medo artificial alimentando a preocupación do sector, só para rascar os votos. A nosa posición é contundente. Ningún acordo pode entrar en vigor sin garantías reais para o campo, sin cláusulas automáticas, sin controis reforzados en fronteira e sin revisar as cargas que soporten os produtores europeos. Non hai apoio posible. Non se trata de decir non, señorías. Insisto, non se trata de decir non. Trátase de decir primeiro rural e logo mercado. Trátase de decir así non. Polo tanto, tal e como demostrou hoxe mesmo o Partido Popular, que logrou no Parlamento Europeo a aprobación dun mecanismo de salvagardas reais e efectivas para protexer aos agricultores no acordo Unión Europea-Mercosur, reducindo, xa se falou aquí, os límites de activación e permitindo tamén unha intervención rápida.
Lonxe de ser medidas simbólicas, señorías, trátase dun instrumento operativo, rápido e xurídicamente sólido. Ademais, o Partido Popular logrou que a Comisión Europea impulse un grupo de traballo específico para endurecer o seguimento e control das importacións agroalimentarias. Señorías, a Comisión de Comercio Internacional do Parlamento Europeo aprobou estas salvagardas hoxe gracias ao voto do Partido Popular, garantindo así unha protección íntegra do sector agrario europeo ante posibles distorsións comerciais. O sector non necesita que lle digan que todo vai mal, necesita que lle garantan que as regras do xogo sean xustas. E iso sempre na línea que sempre traballa o Partido Popular. Como galego, teño claro algo, os acordos non son só papéis, tradúcense en produtos que atopamos cando mercamos, en precios, en mercados, en oportunidades, en riscos. E nós defendemos sempre un produto local ou un produto de cercanía. Cada vez que miramos unha etiqueta, cada vez que defendemos igualdade de condicións, cada vez que exiximos controis, estamos facendo política agraria real. Non a política do aplauso, senón a política da responsabilidade. Mire, señorías, e vou rematando, presidente, hai dúas formas de achegarse ao rural. Unha é escoitar, acompañar, negociar, exixir condicións xustas e traballar sen focos. A outra é sementar o medo, amplificalo e transformalo nunha estrategia de confrontación. Vostedes, señorías do BNG, levan anos escollendo a segunda. Señorías, vostedes sigan sementando medo para recoller titulares, nós seguiremos sementando garantías para recoller futuro. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señor Fernández Fernández. Presidente, señorías do Partido Popular, a verdade é que vostedes son os demagogos de cuidado. Estes días, moitos dos que están aí sentados nesta bancada, cargos diversos da Xunta, alcaldes e concelleiros do Partido Popular, estiveron nas mobilizacións dos gandeiros, como acaban de dicir. Isto estaría moi ben pola súa parte, pero saben cal é o problema, señorías do Partido Popular? Saben cal é o problema de todo isto? O problema é que este apoio, toda esa solidaridade do Partido Popular é postureo, é unha farsa, señorías, unha farsa. Unha farsa para salvar a cara do Partido Popular de Rueda e por votar a favor do acordo da Unión Europea-Mercosur aquí no Parlamento Galego. Unha trola para salvar a cara do PP de Feijóo, de Ayuso, polo voto favorable no Parlamento Europeo. E tamén polo pánico electoral que lle teñen ao seu amante político, co que se deitan todos os días, ese Partido Verde que lle chaman Vox, por ese medo tamén. Señor Viso, vostede non é alleo a esta demagoxia. O exemplo máis claro da súa falta de vergoña política e da súa mentira é o que pasou en Ourense, ese famoso vídeo no que aparece co presidente da Deputación para indicarlles a centos e centos de produtores gandeiros que vostedes, o Partido Popular, se opoñían ao acordo da Unión Europea ao Mercosur e de paso dicirlles que a culpa que era do BNG. Vostede defendeu o voto favorable do acordo a favor dese acordo da Unión Europea-Mercosur neste Parlamento. Vaya cara de cemento armado que ten vostede, vaya cara. Pero, señoría, como esa atrapallada xa non lle cola, agora volve a seguinte atrapallada. Agora a seguinte trola.
A seguinte mentira, ahora falan vostedes, señorías do Partido Popular, encabezados pola conselleira e o presidente Rueda, falan de exixir que se cumpran garantías, de que os produtos do Mercosur teñan as mesmas controis, cumpran os mesmos requisitos higiénicos, medioambientais, sanitarios que os produtos galegos. Falan das cláusulas de salvagarda para as producións agrogandeiras galegas. Agora digen que a Xunta solicitará que non se activen acordos mentres non queden blindadas as garantías para os agricultores e gandeiros galegos. Todo iso despois de votar no Parlamento galego a favor do acordo e no Parlamento Europeo a favor de que entrara en vigor. Son uns farsantes, señorías. Señores do Partido Popular, non nos traten de parvos, Se este acordo está negociado no pasado mes de decembro do ano 24, negociado desde o ano 24. Se agora non se pode modificar porque as cláusulas de salvaguarda non hai consentimento da outra parte, é dicir, do Mercosur, se a negociación está rematada, se xa o dixo por activa e por pasiva o presidente do Mercosur que non aceptaban cambios no texto. O único que vale é votar en contra deste acordo desastroso para o rural galego. Pero xa vexo que despois de escoitar a súa intervención parece que non van defender Galiza, parece que xa teñen vendida, xa venderon aos nosos produtores, aos nosos consumidores, xa os venderon. Pero repito, señorías do Partido Popular, recapaciten, están a tempo aínda, están a tempo de rexeitar esta bomba de reloxería que queren instalar no medio do rural galego. Hai tempo, é que aquí poden apoiar esta iniciativa do BNG. Poden seguir apoiando as iniciativas contrarias á Unión Europea e Mercosur deste tratado ali onde se presenten. E, por suposto, no Parlamento Europeo, que é onde se ten que ratificar nos próximos meses. Señorías do Partido Popular, déixense de cinismos e de falsidades. Apoien o sector agrario galego. Non sexan cómplices, non digan non alto e claro ao acordo da Unión Europea e ao Mercosur. Digan sí ás persoas, ás nosas producións agrarias, aos nosos labregos e labregas, aos nosos consumidores. Digan sí a Galiza. Señores do Partido Popular, nada máis e moitas gracias. Pasamos ao debate do texto legislativo, que é o debate e votación do ditame elaborado pola Comisión Segunda, Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servicios sobre o proxecto de Lei do Clima de Galicia. Mantéñense as emendas do Grupo Parlamentario Socialista e do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e para a presentación do ditame da Comisión ten a palabra a Presidenta da Comisión Segunda, Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servicios, a señora Pomar Tojo. Grazas, presidente. Bueno, antes de proceder á presentación do ditame emitido, quería sumarme aos desexos de pronta recuperación dos nosos compañeiros Roberto Rodríguez e Gonzalo Trenor, que ademais son precisamente os voceiros do noso grupo nesta Comisión Segunda. O proxecto de Lei do Clima de Galicia tivo entrada no rexistro do Parlamento con data 15 de setembro de 2025, con número de asento 33.923. E a súa admisión a trámite efectivizouse pola Mesa do Parlamento na reunión do 16 de setembro de 2025, procedendo á apertura do prazo de presentación de emendas que remataron os días 4 e 22 de outubro para as emendas á totalidade e ao articulado cuarta prórroga, respectivamente. Así mesmo, oída a Xunta de Portavoces, acordou a súa tramitación pola Comisión Segunda de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servizos. A emenda á totalidade e as emendas ao articulado presentadas, cualificadas pola Mesa da Comisión nas sesiones do 6 e do 27 de outubro, respectivamente, foron unha emenda á totalidade de devolución do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. 123 emendas ao articulado, 56 delas do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e 62 delas do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia e 5 do Grupo Parlamentario Popular de Galicia.
Logo do rexeitamento da emenda á totalidade de devolución, precitada na sesión plenaria do 14 de outubro, a Comisión Segunda de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servizos, na sesión do 31 de outubro, desinou as seguintes relatoras e relatores. Polo Grupo Parlamentario Popular de Galicia, titular Gonzalo Trenor López e suplente Moisés Rodríguez Pérez. Polo Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, Luís Vara Torres, titular, e Montserrat Valcárcel Armesto, suplente. Polo Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, Paloma Castro Rei, titular, e Aitor Bouza Manso, suplente. E polo Grupo Parlamentario Mixto, Armando Gea Bouzo, titular. A sesión constitutiva da ponencia tivo lugar o 31 de outubro de 2025 coa miña presenza en calidade de presidenta da Comisión Segunda de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servizos e coa asistencia da ponente e dos ponentes titulares. Nas 5 seguintes reunións, os días 5, 10, 14, 19 e 26 de novembro, estudaron as propostas de aceptación de emendas e de transaccións e, por último, na derradeira reunión, o 2 de decembro, concluíron o informe da ponencia coas recomendacións definitivas desta ponencia. Posteriormente, a Comisión Segunda de Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servizos, na sesión do 11 de decembro de 2025, aprobou o ditame, que se somete a debate e votación nesta sesión plenaria xunto coas emendas mantidas. Compre, pois, rematar hoxe a tramitación deste procedimento legislativo co seu debate e, se é o caso, coa aprobación do proxecto de lei do clima de Galicia. Moitas grazas. Gracias. Comezamos, polo tanto, o debate. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista. Señora Castro. Grazas, presidente. Boa tarde. Eu tamén súmome a eses desexos de pronta recuperación dos nosos compañeiros de Parlamento. En relación a esta lei, ao final hai que dicir que o de sempre, non? Que Galicia se goberna a base de titulares. E imagino perfectamente, ademais, a situación de cando se iniciou a tramitación desta lei, non? Pois unha situación que estábamos a vivir dunha conmoción xeralizada pola Dana de Valencia, todo o mundo apuntando a mala xestión de Mazón e as políticas negacionistas de Vox, e todo o mundo decatándose de que o cambio climático era unha realidade, e Rueda preocupado pensando a fórmula de desmarcarse de todo isto. Imagino ata conversación chamando a conselleira e dicíndolle: conselleira, hai que poñer a funcionar esta lei que temos aparcada dende o ano 2023. Hai que aprobar algo do clima sen moito compromiso, pero hai que desmarcarse do PP a nivel nacional. A conselleira podería perfectamente responder falando de todas as suxestións existentes por parte das outras consellerías, ou que había tamén moitas suxestións e moito recelo por parte de moitos colectivos feministas. Pero, bueno, da igual. O importante é sacar unha lei adiante cun titular importante. E así estamos, unha tramitación onde non se aceptou, ademais, prácticamente ningunha emenda dos outros grupos, donde traen aquí vostedes o debate definitivo. Un debate definitivo que perfectamente terán xa planeado a to titular, con moito Galicia verde, refuxio climático, e tiramos para adiante cunha lei que fala outra vez do clima sin ningún tipo de compromiso real. E hoxe, debatemos esta lei do clima sobre algo que é certo que necesita unha regulación, a loita contra o cambio climático, porque isto non só podemos velo como unha obriga estatal ou global, senón unha responsabilidade tamén dos diferentes territorios, e tamén deberíamos verlo como unha oportunidade para construir un modelo de desenvolvemento máis xusto, sostible e resiliente para o presente e o futuro das nosas xeracións. Estamos a falar dunha crise que non só afecta ao clima, senón a nosa forma de vida humana a nivel de equilibrio ecolóxico, biodiversidade, ciclos naturais. Polo tanto, é necesario regularlo. Tamén é necesario cumprir as prescripcións da Unión Europea, do Pacto Verde e dese paquete legislativo Fit for 55 que pon esos compromisos a 2030 e a 2040 de cero emisións. Unha lei autonómica que podería ser clave para o desenvolvemento do territorio galego, porque é nos territorios onde se xestiona a enerxía, o transporte, o urbanismo
como os montes ou a adaptación aos riscos climáticos, pero que sen obxectivos globais e concretos pois queda en papel mollado. Outras comunidades autónomas xa teñen esta regulación, pero aquí lamentablemente volvemos a caer nunha oportunidade perdida. Os socialistas iniciamos o debate parlamentario desta lei sen presentar unha emenda á totalidade. Considerábamos que Galicia sí precisaba unha norma con forza legal que orientara as políticas públicas cara á neutralidade climática, a protección ambiental e a transición ecolóxica xusta, e manifestando a nosa vontade propositiva de enriquecer este texto, xa que notábamos moitas carencias. Por qué? Pois porque pensamos que un tema como este ten que ser algo no que debe existir un consenso. Ao final estamos a xogarnos, como dicía, o futuro do noso territorio. Por iso, manifestando que, aínda que percibíamos carencias, pois íamos a contribuir mellorando o texto. Así o fixemos con 60 emendas presentadas polo noso grupo, que nos aceptaron unha e dúas transaccións. Pero non fomos nós únicamente os que presentamos suxestións e emendas a este texto, senón que tamén os fixeron os técnicos das outras consellerías, que foron consultados e moitas asociacións ecoloxistas de reconocido prestixio tanto a nivel no noso país como fora. Así, dentro dos técnicos da Consellería, a Consellería de Igualdade alegou e tirou das orellas esta lei pola falta de transversalización da perspectiva de xénero ou a necesidade de incluir unha composición equilibrada de mulleres e homes nos órganos de dirección en materia ambiental, ou as múltiples correccións que planteou para eliminar unha linguaxe sexista presente en toda a lei. A Consellería de Industria foi a que, sen dúbida, máis cuestións planteou, aspectos tan importantes como dicir que abundaban os conceptos xenéricos e a necesidade de concretar, ou a invasión de competencias da súa Consellería, ou tamén a ausencia na lei dunha mención importante como son os ecosistemas forestais, a pesar da relevancia como recurso económico, social e medioambiental, a súa vulnerabilidade ao cambio climático e a súa adaptación e mitigación. Por outra banda, tamén alegaba esta Consellería de Industria a imposibilidade de cumprir o relativo ás clauses climáticas e dicía que, para a contratación pública, refírome, e dicía que, segundo os técnicos, decía que era moi difícil coordinar coas cláusulas xa existentes en materia medioambiental, responsabilidade social, salarios ou igualdade. Hai moitas alegacións tamén de outras consellerías que non me podería parar agora polo minudo por falta de técnico, como as de Medio Ambiente en relación aos recursos hídricos, as dos técnicos de vivenda en relación aos informes preceptivos que se exixen e moitas outras. Pero tamén, como dicía, de asociacións ecoloxistas de relevancia internacional e a nivel de relevantes neste país. Tamén fixeron múltiples alegacións que non foron contempladas, como non. Para citar así algunha relevante, pois as suxestións relativas a múltiple regulación autonómica que quedou obsoleta e que dicía que habería que facer unha fiscalización e adaptar toda a normativa climática aos obxectivos actuais, ou en concreto en relación a esta lei que se debería facer unha planificación enerxética real, como se está a facer en outros territorios. Outras leis autonómicas sí que contemplan esta pata que é a transición enerxética, que non se concibe que non exista nunha lei do clima. Tamén falaban da excesiva burocratización das comunidades enerxéticas ou a necesidade de contemplar o arborado como recurso de loita contra o cambio climático, ou a crítica a escasa asunción de compromisos prevista nesta lei. Como ve, señora conselleira, coinciden as críticas. Nós, pola nosa banda, dende o PSDG, presentamos 60 emendas, no seguinte sentido. Nunha banda, en relación á exposición de motivos, dicíamos que era necesario ampliar a concienciación ambiental fixando obxectivos e compromisos estables, así como necesariamente que a Xunta colabore económicamente cos concellos para conseguir estes obxectivos, ou falar de descarbonización, ou incluir a fiscalización ambiental, que nunha total incongruencia nos aceptaron esta emenda na exposición de motivos, pero despois, cando se desenvolve no articulado, non. Polo tanto, iso evidencia como unha lei de titular, non? E despois, tamén emendas relacionadas á necesidade de coordinar as administracións galegas para impulsar unha verdadeira transformación enerxética. As nosas propostas buscaban dotar a lei de contido real, e para dotala de contido real é necesario empezar por directrices claras de transición enerxética, con obxectivos vinculantes de eficiencia enerxética e impulso ás enerxías renovables, algo tan básico en Galicia, unha comunidade rica en recursos, pero moi dependente aún dos combustibles fósiles. Defendíamos fixar metas concretas para o desenvolvemento de renovables, de autoconsumo, as comunidades enerxéticas, as microredes, garantindo ao mesmo tempo
tempo unha ordenación territorial xusta, participación local, integración paisaxística e beneficios reais para os territorios afectados. Fronte a iso, o PP optou por unha lei sen planificación enerxética nin criterios claros. Tamén propoñíamos que a Administración galega dera exemplo cun calendario de abandono dos combustibles fósiles nos edificios públicos, na contratación enerxética e tamén nas infraestructuras, así como un impulso decidido a renovables de proximidade na edificación, na rehabilitación enerxética, especialmente nos barrios máis vulnerables. A transición enerxética que defendemos non era só tecnolóxica, sino tamén socialmente xusta, coa participación ciudadana como as comunidades enerxéticas, creación de emprego local e apoio ás persoas e factores máis afectados. Pero todo iso foi rexeitado. As emendas tamén incluían a descarbonización da industria, do comercio, do turismo, do sector primario do transporte, nuns obxectivos claros e impulsando a mobilidade sostible, electrificación e reducción de emisións. Apostamos por unha economía circular, por a protección do patrimonio natural como sumidoiros de carbono, por integrar o clima no urbanismo, na ordenación do territorio e nas infraestructuras públicas. En definitiva, señora conselleira, o que proponíamos era convertir a Lei do Clima nunha ferramenta real de transformación do modelo enerxético produtivo de Galicia, cosa que con esta redacción non fai. Pero o PP decidiu falar de clima, pero non falar de enerxía, onde está o problema e tamén a solución. Outro bloque fundamental que planteábamos de emendas que presentamos tiña que tampouco foron aceptadas, claro, tiña que ver cun principio básico de boa gobernanza. Non se pode aprobar unha lei do clima sin financiamento, ni cargar aos concellos con obrigas sen darlle recursos para cumprilas. A lei impón ás entidades locais novas responsabilidades en mitigación e en adaptación ao cambio climático, pero ao mesmo tempo incorpora unha disposición adicional que di que non implicará esta lei compromiso económico ningún por parte da Xunta. Unha lei sen compromiso económico ningún. Nos propusemos eliminar esta filosofía, sustituirla por outra moi distinta, que era a corresponsabilidade institucional. As nosas emendas reclamaban á Xunta que asumise o papel e garantizar un financiamento estable, suficiente e finalista para hacer posible esa acción climática local que se exixe na lei. Propuxemos que nos orzamentos anuais da comunidade autónoma se creara unha partida específica para políticas de cambio climático e transición xusta, nutrida tanto de fondos propios como de recursos europeos ou o Fondo Social para o Clima e de outros instrumentos tanto estatais como internacionais que se puderan implementar. Defendíamos tamén que a Xunta tivera unha obriga de regular un prazo concreto os criterios de xestión e distribución destes fondos para asegurar esa asignación xusta e eficiente e que se elaboraran directrices orzamentarias claras para facer realidade os obxectivos da lei. Mesmo incluíamos a fiscalidade ambiental como ferramenta para xestionar esa transición ecolóxica. Xunto a isto, insistimos en que a colaboración financiera cos concellos fose vinculante mediante liñas específicas de financiamento, convenios, subvencións, con criterios obxectivos de poboación, capacidade económica, vulnerabilidade, pero nada disto pareciulles ben a ustedes, señorías do Partido Popular, porque entendemos que debería haber liñas con criterios obxectivos porque non todos os concellos son iguais nin parten do mesmo punto. O PP rexeitou todas estas emendas e mantivo esa lei que traslada obrigas aos concellos pero lles nega os recursos necesarios, unha práctica habitual da Xunta, delegar competencias e responsabilidades en financiamento, provocando unha auténtica asfixia económica, especialmente nos concellos máis pequenos. Outro aspecto que quixemos incorporar coa Lei do Clima e que o Partido Popular tamén rexeitou, obviamente, foi o uso das ferramentas económicas e fiscais para facer efectivos os obxectivos e evitar as prácticas de branqueo climático, como ben está a facer tamén a Unión Europea. En primeiro lugar, propuxemos introducir un artigo específico relativo a fiscalidade ambiental, porque quen contamina debe contribuir máis que quen fai as cousas ben, que debe ser incentivado, ou polo menos nós así o consideramos. A nosa emenda permitía ás administracións galegas empregar impostos, tasas e instrumentos económicos ambientais para penalizar actividades de impacto negativo sobre o medio e, ao mesmo tempo, por outra banda, bonificar e apoiar aqueles que contribúen á reducción de emisións, á economía circular e á protección ambiental. Non falábamos de crear impostos por crear, senón de facer unha ferramenta de política pública destinado a unha recadación directamente a financiar a loita contra o cambio climático.
O PP rexeitounas. E despois, por outra banda, como xa vexo que me queda pouco tempo, tamén falar de outra emenda moi importante, que era a regulación dos uso dos créditos de carbono, dos que vostede sempre tanto fala. Nos creemos que temos que regularlos porque hai que evitar que se convertan nunha coartada para seguir contaminando. O que propoñíamos era os créditos de carbono non poden sustituir as obrigas legais de reducción de emisións, nin servir para maquillar prácticas insustentables. Defendíamos como principios básicos a transparencia e a verificabilidade e a integridade ambiental, exixindo que calquer uso de créditos de carbono fose claro, rastrexable e honesto, tanto na comunicación pública como na actividade empresarial. Tamén propoñíamos limitar o seu uso para acceder á contratación pública, as axudas a distintivos ambientais ou incluso establecer sancións fronte a seu uso enganoso. Porque do contrario, señora conselleira, outro é un greenwashing, é un branqueo climático que permite a algunhas empresas dicir que son neutras en carbono mentras seguen contaminando igual ou máis que antes. Ao rexeitar estas emendas, todas estas emendas que acabo de nomear, o Partido Popular creemos que optou por unha lei sen fiscalidade ambiental, sen mecanismos claros para evitar fraudes climáticos, unha lei que fala de neutralidade pero non toca intereses económicos ni pon regras cando hai risco de engano. En definitiva, creemos que esta lei, e como dicía ao inicio e reitero agora mesmo, creemos que esta lei perde unha oportunidade para ser seria, eficaz e crible, porque sen instrumentos económicos e sen garantías contra o branqueo climático e sen tocar a enerxía, que creemos que é a terceira pata necesaria para facer unha transformación social e unha transformación na produción e evolucionar cara a un modelo máis sostible. Pois en tocar todos estes palos que lle acabo de decir, creemos que a transición ecolóxica queda reducida a un exercicio de marketing e Galicia non debe nin pode permitirse iso. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Boa tarde. Quero tamén comezar a miña intervención enviando unha mensaxe de ánimo e de solidariedade ás persoas que sufriron este accidente de tráfico na P9 hoxe pola mañá, especialmente aos deputados do Partido Popular Gonzalo Trénor e Roberto Rodríguez, co noso desexo de unha pronta e total recuperación. E permítame que faga unha mención específica ao señor Trénor, porque foi o ponente desta lei, e o que lle temos que agradecer o seu talante dialogante. Realmente fixo un esforzo, entendemos, por chegar a acordos, aínda que despois noutras instancias pois eses acordos foron impedidos ou vetados, polo tanto, desde aquí o noso recoñecemento, polo menos, para este esforzo que, temos que dicir, que non é cousa habitual, que en fin, que debía cundir máis o exemplo. Señorías, señora conselleira, quero adiantar xa desde o inicio que non imos apoiar este proxecto de lei tanto por razóns de forma, que son importantes, como sobre todo por razóns de fondo, por discrepancias fondas e grandes en materia de contido, e basicamente porque esta lei non está á altura dos grandes desafíos que ten a nosa sociedade, que ten o mundo en materia ambiental e climática. É máis ben unha lei fake, un simulacro, un paripé para facerse pasar polo que non son. Queren facerse pasar por verdes e son verdes de pacotilla. E di a Biblia, o señor Ferro levantou a cabeza para atender, polo menos preocúpalle o que di a Biblia que polos seus feitos os coñeceredes. E realmente o que di o Evanxeo de Mateo, senón que me corrixo o señor Ferro, é polos froitos os coñeceredes. Toda boa árbore dá bons froitos, mas a árbore mala dá froitos malos. Pois ben, os feitos e os froitos
din que o Partido Popular fai políticas e defende intereses que aceleran e agravan o cambio climático. E podemos poñer exemplos de todos os sectores. Podemos falar da industria, do transporte, do sector residencial, dos servizos, do turismo, da biodiversidade, do sector primario, do sector forestal, dos residuos ou da ordenación do territorio. En todos estes ámbitos, o Partido Popular, a Xunta de Galiza, a súa consellería, señora conselleira, fai políticas que favorecen o cambio climático. Vostedes van na dirección contraria e, polo tanto, teñen credibilidade cero nesta materia, porque, ademais, a súa é unha consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, como dixemos moitas veces, que representa a irrelevancia tanto política como orzamentaria, e por iso é a segunda con menos orzamento de toda a Xunta de Galiza. A outra é a de Cultura e Lingua. Isto dá medida da importancia que lle dá o Goberno da Xunta do Partido Popular a estes dous grandes ámbitos que deberían ser centrais para a política dun país: a cultura, o idioma, o medio ambiente. As dúas últimas, señora conselleira, non hai que decir máis ao respecto. E, ademais, vostedes teñen unha visión absolutamente limitada do que é a crise bioclimática na que está inmerso o mundo, tamén o noso país. Unha visión limitada e unha visión interesada que se pode resumir nunha idea. Vostedes ven o clima como negocio. Interésalles o clima como negocio, como excusa para a especulación e os pelotazos, no que coinciden ademais coas grandes empresas especuladoras e tamén depredadoras que están aí agazapadas esperando que vostedes lles poñan a alfombra vermella, que é o que levan facendo todos estes anos. Esta lei chega ademais con moito retraso, e despois de que vostedes deixaran xa todo ben atado, e ben atado con todas esas reformas legais que foron aprobando nos últimos anos, das leis de depredación, pola porta de atrás, na lei de acompañamento, cambiando a regulación, cambiando o marco, creando inseguridade xurídica como estamos vendo día tras día. Vou explicar as razóns tanto de forma como de contido que xustifican que nós non avalemos e non apoyemos esta lei. Primeiro, irei coas formais, e a primeira ten que ver coa tramitación absolutamente irregular deste proxecto de lei. Porque realmente vostedes tramitaron dous proxectos de lei totalmente diferentes. Un primeiro, en xullo do ano 2023, que foi sometido a información pública, que tivo alegacións, esas alegacións tiráronos todos o caldeiro do lixo, literalmente, e vostedes, 2 anos despois, tramitaron unha lei completamente distinta que non foi sometida a ningún procedimento de información pública, vulnerando toda a normativa habida por haber. Señora conselleira, isto é o nunca visto. Eu levo participando na ponencia de multísimas leis e non vi nada semellante en todo este tempo. Estou convencido que sería motivo de nulidade, porque a única parte que tivo dereito a facer alegacións dese segundo proxecto de lei ou anteproxecto foi a propia Administración da Xunta de Galiza, que o coñecía. A estas alturas nós non o coñecemos, non está no expediente. Fíxase que grave é que esteamos tendo que debater un documento que non está no expediente, o anteproxecto que foi sometido a ese trámite de alegacións por parte dos departamentos da Xunta de Galiza. A segunda razón é que se tramitou, unha vez aprobado o proxecto de lei, ou antes de ser aprobado o proxecto de lei, polo Consello da Xunta, sen un informe do CES. A normativa di que o CES debe informar aqueles proxectos que teñen unha especial trascendencia económica e social para Galiza. Trascendencia económica e social para Galiza. A vostede parecelle que o cambio climático ten unha especial trascendencia económica e social para Galiza, señora conselleira? Está comprobado que non, porque vostedes avalaron que non tiña que ter o informe do CES cando hai materias, fíxese vostede, de especial trascendencia, como todas as que citei antes, que están detrás dos riscos, das ameazas e todos os problemas que comporta o cambio climático. E a terceira razón é que no expediente non hai memoria económica. Unha lei sen memoria económica. Non hai memoria económica porque vostedes resolven este trámite cun informe da Dirección Xeral de Orzamentos que di, literalmente, que esta norma non vai supor ningún incremento orzamentario. Pois tamén está todo dito.
se fan unha nova lei, supostamente, para introducir novas medidas, impulsos, instrumentos para loitar contra o cambio climático, resulta que non ten ningún custo. Entón, é que non serve esta lei absolutamente para nada, porque vostedes van seguir facendo todo o que estaban facendo e só queren esta lei para avalar precisamente esas políticas erradas e fracasadas e fomentadoras do cambio climático que vostedes estiveron aplicando todo este tempo. E para iso non conten, desde logo, co BNG. Pero imos a razóns de contido polas que non estamos de acordo con este proxecto de lei. Primeiro, precisamente ten que ver con isto que dixen antes. Pretenden convalidar por esta vía as súas políticas pro cambio climático porque a Xunta de Galiza é unha grande factoría do cambio climático. A Xunta de Galiza, señora conselleira, encabezada polo seu departamento, é unha grande factoría que provoca cambio climático. E vostedes xa sei que presumen dunha baixada das emisións de gases de efecto invernadoiro, pero o que non din é que a razón desa baixada abrupta, que é un desplome que se produce entre 2019 e 2022, é polo peche das centrais térmicas, das centrais de carbón, das Pontes e de Meirama, que son as que provocan esa caída. Porque resulta que ao mesmo tempo que se produce esa caída, aumentaron as emisións naqueles ámbitos que son competencia da Xunta. Resulta que aumentaron as emisións no ámbito da mobilidade e do transporte, nada máis e nada menos que máis do 60% desde o ano 1990, polo modelo de mobilidade de transportes que apoia o Goberno da Xunta do Partido Popular. Aumentaron as emisións no sector tamén residencial, da vivenda fundamentalmente, aumentaron as emisións no sector dos servizos e do turismo e aumentaron as emisións tamén no sector agrogandeiro. Polo tanto, teñen vostedes pouco do que presumir no que ten que ver coas súas responsabilidades e non aproveitarse daquilo que non é responsabilidade súa, como as baixadas derivadas do peche das centrais térmicas, as que vostedes se opuxeron. É dicir, que vostedes opuxeronse a esa medida, pois queren presumir da baixada das emisións. En fin, sen comentarios. Segunda importante razón de contido pola que non podemos apoiar este proxecto de lei, porque foi esa versión do ano 2025 que non está no expediente, que descoñecemos na súa totalidade, foi mutilada, foi empeorada, fundamentalmente pola guerra interna entre departamentos da Xunta. O expediente pon de manifesto unha guerra sen cuartel entre o seu departamento, que puxo no texto unha serie de instrumentos e de medidas, e a Secretaría Xeral de Industria, que llas botou abaixo. Pero non foron unha, nin dúas, nin tres, foron 20 ou máis medidas e propostas que lle botou abaixo o Departamento de Industria porque non estaba de acordo con esta norma, porque o que fixo foi eliminar todas as referencias ao ámbito enerxético. E a min gustaríame que me explique como se pode loitar eficazmente contra o cambio climático sen as medidas do ámbito enerxético. E, claro, porque despois presumen de transición enerxética, non sei que máis. Negocio, o business, iso é o que lles preocupa. Outra das mutilacións aplicoulla outro departamento da Xunta, a Dirección Xeral de Orzamentos, que fulminou, literalmente fulminou, unha das propostas máis, digamos, avanzadas que tiña este anteproxecto, que era cambiar o regime da actual Meteo Galicia, que realmente non ten ningún regime, é unha entelequia, para converterse nunha axencia pública. Iso estaba no texto e a Dirección Xeral de Orzamentos dixo fuera, porque isto supón incremento dos gastos. Claro, iso era unha medida avanzada, novidosa, transformadora, e vostedes mesmos votaron ya abaixo no outro lado do goberno. E o BNG presentou unha emenda precisamente neste sentido para recuperar, que xa o trouxemos aquí en numerosas ocasións, a idea de crear unha axencia pública galega para o clima e para a meteoroloxía, que permitiría resolver ese limbo legal no que está Meteo Galicia, que é un ente subcontratado a Traxa, que pon os medios, pon o edificio, pon a maior parte do persoal, e
e por iso meteu Galicia, entre outras razóns, non pode emitir informes que teñan validez para facer unha alerta como a que tivemos estes días. É o mellor exemplo como con esta borrasca Joseph as alertas que valían eran as alertas de AEMET. E sabe por que pasa isto tamén? Porque vostedes vetaron unha, dúas e até tres veces a transferencia dos servizos meteorolóxicos que propuxo o BNG neste Parlamento e que o Partido Popular vetou e votou en contra porque vostedes non defenden o país. O proxecto de lei ten outras moitas carencias que o BNG intentou resolver mediante emendas que melloraban e ampliaban o alcance e a ambición da lei. Propostas, 57 en total, que na súa inmensa maioría foron vetadas polo Partido Popular. De 57 aceptaron dúas e outras 4 parcialmente mediante transaccións. É dicir, que quedaron 51 polo camiño. E voulle explicar algunhas destas propostas para que vexan que non eran ningunha cousa do outro mundo, ningunha cousa absolutamente, digamos, que non fose razonable. E senón, dígame vostede, se lle parece unha cousa do outro mundo ou que non se pode aceptar a proposta de que se fagan periódicamente informes xerais e sectoriais sobre o impacto do cambio climático en Galiza e nos diversos sectores da nosa economía ou do noso territorio ou no ámbito das emerxencias. Sabe de cando é o último informe público que hai desta materia? Señora conselleira, do ano 2015. Levamos máis de 10 anos sen actualizar os informes nesta materia. Con esta lei nós queríamos que iso fora unha obrigación da Administración. Tamén propoñíamos instrumentos de gobernanza e participación, como, por exemplo, un comité científico para a acción polo clima. Que malo ten que haxa un comité de persoas expertas que asesore as institucións públicas nas medidas máis axeitadas para aplicar neste ámbito? A vostedes non lles pareceu que iso fose unha necesidade. Tamén propoñamos medidas para impedir que a Alianza Galega polo Clima se use como está facendo a Xunta, como a plataforma de greenwashing para esas grandes empresas como a ENCE, que vostedes lle deron un abrazo e meteron nesta alianza polo clima para blanquealas ou para verdealas. Propoñíamos tamén que fosen obrigatorias as auditorías enerxéticas das administracións públicas, pero como a enerxía non podía estar nesta lei, pois fora, tampouco valen. Propuxemos establecer compromisos anuais e plurianuais nas áreas estratégicas definidas na norma para que houvese tamén un seguimento, un control das actuacións que fai o Goberno galego nestes ámbitos. Propuxemos medidas concretas de contratación pública, por exemplo, de autoconsumo eléctrico, no ámbito da construción, na compra de vehículos, para comprar vehículos libres de emisións, ou nos comedores públicos. Propuxemos, como dixen antes, a creación dunha Axencia Galega para o Clima e Meteoroloxía, que foi vetada polo Partido Popular. Propuxemos instrumentos fiscais, como hai en todas as leis, en todas, e como incluso recomenda a Unión Europea para loitar contra o cambio climático mediante o que se chama fiscalidade verde. Incluso rebaixamos a proposta propoñendo un estudo nesta materia que vostedes tamén vetaron e boicotearon. Propuxemos recuperar un título que estaba no texto inicial sobre inspección e réxime sancionador ou unha disposición sobre emerxencias e cambio climático, pero vostedes votaron en contra de todas estas medidas. Para rematar, señorías do Partido Popular, señora conselleira, o BNG, como dixen, non vai avalar este proxecto de lei, porque, como decía Mateo, xa coñecemos os seus froitos e tamén os seus feitos, e porque, en vez dunha lei, é unha auténtica carcasa, é unha casca baleira que non pretende actuar de forma eficaz e integral contra o cambio climático, que quere é utilizar o cambio climático como pretexto para a especulación e para o negocio. E non conten para o BNG, non conten con iso para o BNG. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Pérez.
Moitas gracias, presidente. Señorías, señora conselleira, quero en primer lugar desexar unha pronta recuperación para os meus compañeros Gonzalo Trenor e Roberto Rodríguez, así como o resto das persoas implicadas no accidente de tráfico. Como saben, o señor Trenor era o ponente desta lei, quen a traballou en profundidade e quero, dende aquí, recoñecerlle todo o traballo que fixo nesta lei. Vamos ao debate da lei. Eu creo que eu son o suplente da lei, pero creo que me parece que alín máis que algún que os dos titulares. Porque o PSOE dice oportunidade perdida. Oportunidade perdida foi a de vostedes de non colaborar e presentar cousas de copia e pega. Por outro lado, o señor Bará fala de Mateo. Para nós é San Mateo, hai diferencias. Pero a Biblia dice, vostede dice que polos feitos se coñecerán. Mire vostedes, ningún árbol malo pode dar froito bo. Ningún árbol bo pode dar froito malo. E vostedes, a verdade, que son un árbol bastante malo. Quero agradecer, como non podería ser menos, o letrado, os servicios da Cámara e, por suposto, o Goberno galego, a Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, impulsores deste texto. Me consta que esta lei viña cun traballo de detrás moi importante. Hubo un proceso de alegacións que puderon participar e consultas públicas que permitiu enriquecela. Eu entendo que tamén durante o trámite parlamentario resultou mellorada. Como dicía, Galicia sempre foi pionera nese ámbito. Cando aprobamos a estrategia de cambio climático, na cal se fixou por primeira vez o compromiso dunha Galicia climáticamente neutra. Os plans regionais integrados de acción climática que marcaron a folla de ruta e as medidas concretas para dotar cada 5 anos para cumprir os obxectivos da estrategia e os plans de accións locais polo clima, que a lei fixa como obrigatorios para concellos de máis de 20.000 habitantes, co fin de reforzar a nivel local as accións de mitigación e adaptación climática. E agora, como consecuencia lóxica de todo este traballo previo, dotámonos, gracias á Consellería, dunha nova lei do clima, que vai permitir combater con novos instrumentos o cambio climático, que nos vai permitir camiñar ca unha economía máis eficiente, que vai permitir que todos os nosos sectores productivos camiñen cara a descarbonización. Esta lei, señorías, non foi feita cunha ideoloxía partidista ou excluinte, senón que se intentou que toda a Cámara sentise realmente que esta é unha lei para todos os galegos e as galegas. Por iso, é unha lei moi participada, na que intentamos, créanme, aceptar emendas de todos os grupos, facendo tamén propostas de transacción. Pero lonxe do debate das emendas, o máis importante é que levamos entre todos a rango de lei o obxectivo da nosa comunidade de acadar a neutralidade climática no 2040. Farémolo, señoría, co seu apoio ou non. Farémolo 10 anos antes que o resto dos estados e de comunidades autónomas. Somos extremadamente ambiciosos, moi ambiciosos, porque con tan pouco marxe nos propoñamos este obxectivo. Fará que realmente acortemos casi nun 40% o tempo que se marcan o resto das comunidades autónomas e países para acadar ese mesmo obxectivo. Queremos, señorías, conseguir o equilibrio entre as emisións de efecto invernadoiro e as absorcións deste gas en 2040. En definitiva, Galicia será a primeira comunidade en fixar por lei o reto da neutralidade climática.
E insisto, farémolo unha década antes do prazo fixado pola Unión Europea. E se este reto parece moi ambicioso, que o é, tamén teño que dicir que é realista, porque Galicia demostrou, señora conselleira, que é capaz. Non esquezamos que Galicia xa foi a comunidade autónoma na que máis baixaron as emisións de CO2 dende 1990. Concretamente, un 61,7% en 2023, un ritmo 5 veces maior que o conxunto de España. Por outra banda, ademais, dende o punto de vista da adaptación ao cambio climático, a prioridade, señorías, será protexer a sociedade e a economía ante os riscos derivados deste fenómeno. Por iso, esta lei permitirá promover todas aquelas accións orientadas a preparar o territorio dos impactos ambientais e de eventos extremos ligados ao quecemento global, coa creación, por exemplo, de refuxios climáticos que reduzan a vulnerabilidade da poboación. Ante vagas de calor, o fomento de solucións baseadas na natureza. E farémolo, ademais, da man dos expertos e dos que máis saben. De feito, esta é unha lei que ten espírito colaborativo, novos órganos de asesoramento e participación e instrumentos de transparencia. Quero facer referencia á Oficina do Cambio Climático en Galicia como órgano técnico que ten natureza administrativa para a xestión e o fomento das políticas de mitigación, a adaptación, comunicación de materia en cambio climático. Quero facer tamén referencia ao Foro de Acción Climática que se crea a través desta lei, porque vai a ser o máximo órgano colexiado de participación, asesoramento e consulta en materia de cambio climático que vai permitir que integremos o coñecemento da Administración, de todas as Administracións, que vai permitir tamén que as universidades podan participar nas estrategias, nas liñas que podan acercar todo o seu coñecemento ao propio foro. En definitiva, señorías, contar co apoio de organismos científicos, organizacións ambientais e tamén todas aquelas persoas e entidades que teñan como obxectivo a loita fronte ao cambio climático. Este texto legal consolida instrumentos que xa están en vigor, como a Rede Local polo Clima, para promover a adhesión de todos os concellos ao Pacto das Alcaldías polo Clima e a Enerxía. En definitiva, queremos facer partícipes das decisións que se tomen a toda a sociedade. Esa é a máxima dende que se fixo esta lei. Señorías, esta lei tamén pon deberes ás administracións. O primeiro, a propia Xunta. A lei introduce con carácter xeral a obriga do sector público autonómico de integrar a perspectiva climática, tanto dende o punto de vista de reducción de emisións como da adaptación aos efectos do quecemento global, na elaboración dos seus plans e programas sectoriais e na preparación de contratos públicos, nas convocatorias de subvencións, que toda acción de goberno teña un impacto nos obxectivos de neutralidade climática de Galicia. Queremos contar con mellores tecnoloxías e priorizar tamén na contratación a produción de proximidade, a de temporada, a produción con baixa pegada de carbono. En definitiva, Galicia quere dar exemplo a outras administracións e sentar as bases para regular na nosa comunidade o fenómeno como coñecido contratación pública verde. A Lei do Clima de Galicia quere avanzar cara a contratos que fomenten a eficiencia enerxética, a adquisición de produtos ecolóxicos e a organización de eventos sustentables, a promover a eficiencia enerxética na contratación pública mediante incorporación das previsións das directivas da Unión Europea en materia de contratación pública ecolóxica. En definitiva, búscase que os procesos de contratación pública que se rexan polos principios da propia lei e sirvan de exemplo nunha nova maneira de relacionar a actividade co ecosistema que se leva a cabo, o tempo que aboga por un modelo productivo e de consumo circular,
baseado no reaproveitamento dos recursos. Vou rematando e quería facelo destacando unha emenda que presentamos, que é a de incorporar e definir cal é o que se entende por neutralidade tecnolóxica. Para acadar descarbonización, é fundamental que o marco xurídico non impida que usemos novas tecnoloxías que poidan surdir da digitalización, inteligencia artificial, novos materiais, novos procesos que son fundamentais. Esta lei non pode ser un corsé para iso e por iso nos creemos que a definición que fixemos tanto deste concepto que incorporamos como a introdución deste concepto nos criterios de contratación pública garante estes obxectivos. Esta lei, señorías, tamén pensa nas empresas, a eses que tanto vostedes demonizan, que deben ter rabo e cornos. Pero nós, desde a imposición, non dende a imposición, senón dende o incentivo. Sumar obxectivos neste obxectivo común da neutralidade climática e entendendo o sector empresarial non como un enemigo, senón como un aliado. De feito, no prazo dun ano da entrada en vigor da norma, se creará unha comisión entre departamentos da Xunta, elaborará un programa específico para implantar e desenvolver criterios climáticos nos contratos públicos e incentivos fiscais e axudas que favorezcan as empresas que colaboren nese obxectivo ou aposten pola neutralidade climática. En definitiva, vou pedir algo que non sei se acadarei ou conseguirei, pero hai que intentalo. Hoxe pido o voto favorable para unha lei moi ambiciosa. De verdade que é unha lei moi ambiciosa, participada, que se intentouse buscar acordos, con voto alante, feita con rigor, capaz de superar os prexuicios ideolóxicos e apostar por unha transición xusta, sostible e xeradora de emprego verde. Señorías, fagamos un exercicio de responsabilidade, sumémonos todos a esta nova lei, fagamos posible entre todos a Lei do Clima de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Dado que o voceiro do Grupo Mixto non se atopa, ten turno a voceira do Grupo Socialista, a señora Castro. Grazas, presidenta. Señor Rodríguez, vostede cree que 60 emendas a 44 artigos que ten esta lei e non colaborar? Carai, entón non a redactaríamos nós a lei. É que faltounos pouco, aínda que non nos estimaron nada. A mí facíame moita gracia, porque decía vostede que tivo esta lei un trámite moi longo, con moitas suxestións. A verdade é que iso comparto. O que non comparto é o que teño que dicir aquí, é que non aceptaron vostedes ningunha suxestión. Iso que viña dos técnicos das súas propias consellerías, de outras consellerías e incluso de como dicía, a entidades ou asociacións de reconocido prestixio no eido medioambiental. E decía tamén vostede, señor Rodríguez, que levaban con esta lei os seus desexos a rango de lei. Eu quero preguntarlle, para vostedes que é rango de lei? Un título nobiliario? Porque, sen dotación orzamentaria, non van a cadar outra cousa que o postureo de decir que teñen unha lei. Entón, non o entendo, de verdade. E de verdade que nós sí que tiñamos vontade de poder acadar un consenso neste eido e creemos que esta lei sí que podería ser unha oportunidade histórica para transformar Galicia e ter situado a nosa comunidade a vanguardia da loita contra o cambio climático e da transición ecolóxica xusta, algo que esqueceron. Pero o Partido Popular decidiu outra cousa, aprobar unha lei chea de boas palabras e baleira de medidas reais novamente. Presentamos, como lle dicía, 60 enmendas
emendas con 3 ideas básicas: transición enerxética, financiamento suficiente e instrumentos económicos eficaces. Ningunha destas 3 obxectivos foi aceptado. En primeiro lugar, como lle dicía, converter a transición enerxética no eido central da lei. Non é algo que se nos ocurra a nós, os socialistas, é algo que se está a facer noutras comunidades autónomas e do que fala Europa. Queríamos fixar obxectivos claros de eficiencia enerxética, renovables, autoconsumo, mobilidade sostibles, ordenar o territorio con criterios ambientais e participación local e que a propia administración galega dera exemplo abandonando os combustibles fósiles, porque Galicia ten todas as condicións para isto porque contamos cos recursos naturais, pero todo isto rexeitaron. O PP aprobou unha lei do clima que evita falar de enerxía, cando é precisamente onde está, como lle dicía, a causa e tamén a solución ao problema. O PP aprobou unha lei do clima, en segundo lugar, que advertimos que tamén existía un risco moi serio, que era cargar aos concellos novamente con obrigas en darlle recursos. Unha lei que impón plans, actuacións e compromisos ás entidades locais, pero que inclúe unha disposición que claramente xa di: non hai compromiso económico ningún por parte da Xunta nesta lei. Polo tanto, claro que pon deberes aos concellos, pero non lle dá os medios para poder exercitar os mesmos, causando novamente unha asfixia aos concellos como fan sempre vostedes. E nós propoñíamos o contrario: financiamento estable, partidas orzamentarias específicas, uso de fondos europeos e colaboración incluso estatal para poder financiar esas actividades, esos obxectivos que se poñían aos concellos, con criterios xustos e transparentes. Pero o PP rexeitou todo isto, como sempre, delegando responsabilidades, como digo, sen transferir recursos, asfixiando económicamente os concellos, especialmente os máis pequenos. O resultado é unha lei que exixe, pero non acompaña, que impón, pero non financia, e así é imposible cumprir os compromisos de neutralidade climática. Esta lei, como repito, perde unha gran oportunidade para Galicia. En terceiro lugar, falábamos tamén de dotar a lei de ferramentas económicas reais. Propuxemos introducir a fiscalidade ambiental para que quen contamine pague máis que quen, polo contrario, contribúe a unha transición ecolóxica, que sería incentivado destinando a recadación directamente a políticas climáticas. Tamén presentamos unha emenda para regular os créditos de carbono e así evitar, como lle dicía, o branqueo climático e greenwashing, impedindo que se usen como coartada para seguir contaminando por determinadas empresas ou para facer marketing enganoso. Tampouco isto foi aceptado. Polo tanto, resultado unha lei sen financiamento suficiente, sen instrumentos económicos. Unha lei que non toca os intereses reais ni muda o modelo. Nada diferente do que podíamos esperar. Cremos, señora conselleira, ese remato que o cambio climático require valentía política e intencionalidade. O Partido Popular de Galicia hai moito tempo que ven demostrando que non ten ningunha cousa nin a outra. Require tamén corresponsabilidade institucional, algo tamén do que carece, e xustiza social, que eso xa falaremos noutra ocasión. Esta lei, repito, podería ser un instrumento útil para Galicia, para o futuro das nosas xeracións e para as futuras xeracións dos nosos fillos e fillas. Pero a verdade é que, como con intencións non chega, como dicía, esta lei é como un título nobiliario. Vale para ter de postureo, pero para nada máis. Nada máis e moitas gracias. E, polo tanto, non a imos a apoiar. Claro. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Bará. Señor Moisés Rodríguez, di vostedes que son de San Mateo, non? Dixo, do Santo Mateo. Vostedes tamén son de Moisés, non? Que aparece na Biblia, que Seica dividía as augas do Mar Vermello. Vostedes creen esas cousas. Nós, desde logo, temos outra visión do mundo que non ten nada que ver con esa. E isto tamén se pode aplicar ao cambio climático, porque vostedes levan defendendo todo este tempo, dixérono por activa e por pasiva, que non creen no cambio climático. O cambio climático é unha farsa, e o primo do señor Rajoy xa decía que iso non había que facerlle caso. Miren, desde logo non imos apoiar esta lei, non imos avalar
esas políticas que vostedes levan facendo pro cambio climático. Non imos avalar tampouco o disparate, porque é un auténtico disparate, de vender Galiza como refugio climático, que a señora conselleira e o señor Rueda foron pregoar en Fitur, non? Que é un auténtico disparate de banalizar un asunto que ten que ver, señora conselleira, pénseno ben, coa morte de miles de persoas, tamén no noso país, por ondas de calor, por fenómenos meteorolóxicos extremos, e que non se pode xogar con iso. É unha cousa moi seria. Non imos avalar tampouco a súa alianza polo clima, implícita nesta lei, a súa alianza coas empresas contaminantes, as que vostedes lles pagan o greenwashing, con esas fotos que fan e os abrazos que lle dan. Non imos avalar tampouco a súa alianza con ENCE, precisamente, que a meteron na Alianza Galega polo Clima. Non imos avalar a súa alianza con Altri, señora conselleira, con un memorándum de entendemento que lle recordamos unha vez máis que o manteñen no secreto, que vetan que sexa enviado ao Parlamento, como é o dereito desta Cámara coñecelo, que están ocultando, señora conselleira. Non imos tampouco avalar a súa alianza coa mega minería, que nada máis e nada menos que paralizou a Cámara Mineira, que vostedes patrocinan, a ampliación da rede Natura no ano 2012, señora conselleira. Esa é a realidade. Non imos avalar tampouco a Estrategia Galega do Cambio Climático e Enerxía, que agora xa non se chama de enerxía, só é do cambio climático, ou o Plan Regional Integrado de Enerxía e Clima, que xa tampouco se chama de enerxía, porque vai ser só de acción climática, porque lle mandou a Consellería de Industria que tiñan que quitar o de enerxía. Ademais, un plan operativo 2024-2030 que empezou a activarse no 2025, que realmente é absolutamente falto de rigor, de concreción, de credibilidade. Falan do investimento de 1.700 millóns de euros, e a min este orzamento que teñen vostedes no documento recórdame unha frase que decía o interventor xa xubilado do Concello de Pontevedra cando lle presentaba un orzamento así chapuceiro, non? Dicía que eran picos, palas e azadones, non? Pois o seu orzamento tamén deste plan operativo son picos, palas e azadones, porque, por exemplo, a maior partida, fíxense, son 633 millóns de euros, un terzo do total, para mobilidade e transporte, para descarbonizar o transporte, cousa que non fixeron en todos estes anos e van a facer agora. Credibilidade cero. Tamén poñen nese documento que van conseguir un parque inmobiliario de cero emisións ou unha Xunta de Galiza de cero emisións. Permítame que me ría, señora conselleira, porque isto non ten credibilidade ninguna, porque vostedes están facendo todo o contrario nestes anos de goberno. E, claro, agora anuncian para 2040 tamén o grande milagre de divisións das augas, de Galiza neutralidade climática, non? Con operacións contables. Largo me lo fiáis, señora conselleira, a ver quen está gobernando a partir das próximas eleccións e quen ten que velar polo cumprimento de todos os compromisos que debe asumir Galiza, que non están neste documento legal. E xa para rematar, quero dicir que esta, efectivamente, 44 artigos, é unha mini lei dunha microconsellería dun minigoberno carente de visión e de ambición. Esta é o que representa este texto. Dun PP que é perfectamente coherente no marketing e na maquillaxe verde, escaparatismo, como fan querendo pintar a chimenea de Altri de verde para camuflala, non? Que o avalaron tamén nos seus informes. Coherente coas súas prioridades, ser un goberno lacaio e servil. Servil entregado aos intereses das grandes empresas enerxéticas, mineiras e forestais, e utilizar, por iso, o clima e tamén a transición enerxética como patente de corso, como bandeira de conveniencia para o negocio desas grandes empresas depredadoras que queren exprimir os nosos recursos naturais. O BNG, desde logo, ten outro modelo. O noso modelo é poñer os recursos de Galiza ao servizo do país e da maioría social. Promover un desenvolvemento racional,
respetuoso co medio e coas persoas e que non comprometa ademais as xeracións futuras. Facer de Galicia de verdade referente das políticas ambientais máis avanzadas. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez. Gracias, presidenta. Señorías, eu non quería, pero teño. Señor Bará, vostede, que se ten unha edade igual que eu, debería repasar un pouco máis o Antigo Testamento, que o ten un pouco desfasado. Falando de cambio climático, de chuvias, a mí vostedes, os do bloque, recórdame como a Arca de Noé, que Noé meteu nun arca a todos os animais de distintas razas. Eso me parece a min, non digo que os do BNG sean animais, pero sí que no BNG hai moitos tipos de razas. Señorías, en fin, en relación con súas emendas, vamos a falar en serio, porque algunhas foron rexeitadas porque non tiñan nada que ver coa lei. E algunhas incluso xa están recollidas na propia lei. Probablemente vostedes o que fixeron, sobre todo me imagino que o do PSOE, copiar ou imitar outras comunidades autónomas. E isto de copia-pega sempre sale mal. Incluso a legislación estatal, que para presumir. Pero para o Partido Popular de Galicia, esta é unha lei galega, é unha lei propia, unha lei que atende a nosa realidade e por iso non podemos facer copia-pega dunha lei do outro ámbito e traela a Galicia. É unha lei que regula en exclusiva o clima, señores, é a lei do clima. A nosa legislación autonómica, ademais, parte dun traballo previo moi importante, pero tamén duns logros acadados e ten uns obxectivos máis ambiciosos que o resto das comunidades autónomas. Por iso, a legislación do resto de España non é válida para Galicia. Nós, en Galicia, xa conseguimos reducir nun 62% os gases de efecto invernadero, case 13 puntos, 49 puntos máis que o conxunto de España, que só conseguiron reducilo nun 12,6. E aínda, repito, queremos ser máis ambiciosos, que no 2030, dentro de 5 anos, que a reducción sexa do 75%, mentres que eles non sabemos aínda que obxectivos teñen. Pero que nós queremos acadar a neutralidade climática en 2040. Por iso non podemos aceptar esas emendas que viñan directamente das legislacións tanto estatal como de outras comunidades. Despois, hai un conxunto moi grande de emendas que responden a propostas de definicións que os grupos da oposición propoñían que se incluísen nesta lei, pero despois non aparecían no texto legislativo. Polo tanto, era incoherente introducilas. Pero tamén teño que dicir que mentres Galicia está á altura deste reto, traballando cara á neutralidade climática e dotándonos de normas, orzamentos e instrumentos con este fin, do goberno que preside Pedro Sánchez non podemos decir o mesmo. Vímolo co que está a acontecer co Fondo Social polo Clima, onde con moita probabilidade vamos a perder unha importante cantidade de recursos que a Unión Europea puñía a disposición dos países membros. A Xunta enviou o ano pasado unha proposta con todos os proxectos susceptibles de beneficiarse do Fondo Social para o Clima.
cerca de 9.000 millóns de euros. Galicia enviou a súa propia proposta, máis de 60 proxectos por un importe de 2.000 millóns de euros. Da Moncloa e do Ministro non tuvemos resposta ningunha. Nós entendemos que é sumamente grave que o Executivo de Sánchez non lle dé a máxima relevancia a este asunto. Tampouco podemos decir o mesmo de BNG. Sabían que a paralización do eólico é un dos maiores ataques á loita contra o cambio climático. Se os parques que están suspendidos estiveran en funcionamento, evitaríamos a emisión de 2,5 millóns de toneladas de CO2. Sí, señora Pontón. E, polo tanto, estaríamos máis próximos de acadar o obxectivo fixado nesta lei para que Galicia sexa unha región neutra no 2040. Sí, señora Pontón, non sexan hipócritas. Deixen de cuestionar unha das ferramentas fundamentais para a loita contra o cambio climático, a implantación de enerxías verdes, e voten a favor desta iniciativa. Señora Vázquez, en nome do grupo maioritario desta Cámara, quero felicitala en poñer en valor o traballo da súa consellería, que está a facer para que Galicia lidere a acción contra o quecemento global. Os datos están aí, os datos non son opinables, son obxectivos, indiscutibles, e lonxe de conformarse con isto, a través desta lei presentan, buscan completar un corpo normativo estratégico, vou rematando, Presidenta, no que Galicia xa está a ser referentes. Con esta lei, coa estrategia de cambio climático, co Plan Regional de Enerxía e Clima, o Plan Regional Xeral e tamén con os plans de accións para o clima e enerxía sostible, que poden levar a cabo os concellos. Estamos todos, señorías, a dotarnos dos mellores instrumentos para facelo posible. Que Galicia acade unha neutralidade de emisións en 2040. Señorías, repito, 10 anos máis do marco marcado pola Unión Europea. Temos razóns para sentirnos todos e todas moi orgullosos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Eche do Goberno, señora conselleira. Delle voz, por favor, ao micro da señora conselleira. Sí. Moitísimas gracias, señora presidenta. Ao igual que o resto dos intervintes, eu tamén quero desexar unha pronta recuperación os dous diputados, igual que o resto das persoas que tiveron un accidente ao longo esta mañá. Por suposto, teño que personalizar en alguén que lle facía moita ilusión facer a defensa no día de hoxe da lei do clima, que era o señor Trenor, pero que os sustituíu moi ben o señor Rodríguez. Hoxe, día 27 de xaneiro, será outro día histórico para Galicia. É unha nova oportunidade que teñen todos os galegos e as galegas. Coa aprobación desta lei do clima, teremos máis seguridade xurídica. Máis seguridade xurídica na acción contra o cambio climático. Esta normativa, que é a primeira destas características que se aproba nesta Cámara, supón unha oportunidade clara e única para que Galicia se converta nunha rexión neutra en menos de 15 anos. Será a primeira comunidade autónoma de toda Galicia, pero estaremos incluso por diante dos retos que se marca Europa. O texto supón un impulso de acción contra o cambio climático para protexer mellor os galegos e as galegas desas inundacións, desas secas e dos fenómenos atmosféricos como os que estamos vivindo nestes últimos días, borrascas como Harry, Ingrid ou a que estamos vivindo agora mesmo, Joseph.
Este texto legislativo é moi participativo e vai contribuir á gobernanza climática, a regular as proxeccións climáticas que son fundamentais para proporcionar unha información específica para Galicia, fácil e tamén sinxela. Non se trata, señorías, de ser mellor que ninguén. Non se trata desa coordinación que xa temos agora mesmo. Simplemente lles quero poñer un exemplo. A EMET está sin radar en Galicia dende o ano 2022. A EMET dá as súas previsións polo radar que ten Meteo Galicia. Eso é vontade das administracións, pero non serve só con eso. Hai que ir máis aló, hai que regular. E isto é o que pretendemos, polo ben de todos os galegos e as galegas. A través desta lei o que garantizamos é que os fondos públicos van estar ao servicio da loita contra o cambio climático, impulsando esa contratación pública verde e esa fiscalidade verde frente á creación de novas figuras impositivas. Nesto último non creemos. Aboga pola investigación, pola educación, aboga tamén pola sensibilización. E vai reforzar os servicios meteorolóxicos, tamén os de calidade do aire, para o cal é preciso que Galicia teña voz propia, o igual que teñen outras comunidades autónomas, como é o caso de Euskadi. Por que non o pode ter Galicia? A través de mecanismos de colaboración que teñen que estar regulados, que se regulan nesta lei, que permiten combinar as competencias que pode ter a EMET con un gran servicio do cal estamos moi orgullosos, é o caso de Meteo Galicia. Neste senso, faise imprescindible un acordo regulado de cooperación entre administracións en materia de meteoroloxía e climatoloxía para establecer unha coordinación e unha comunicación eficaz na emisión de avisos, unha planificación coordinada co Goberno central para a instalación das infraestruturas necesarias meteorolóxicas e a posta a disposición, por suposto, de xeito recíproco dos datos en tempo real que se obteñan das redes de observación. É necesario que o Goberno central estableza a participación da Xunta de Galicia nos grupos de traballo, comités de expertos e, ademais de todo iso, nos foros meteorolóxicos e que permita a intervención das comunidades, en este caso da comunidade galega, nos proxectos nacionais e internacionais de meteoroloxía e clima. Iso é o que regulamos tamén nesta lei. É unha lei ambiciosa que conta con un respaldo económico. Falamos de 1.800 millóns de euros recollidos xa no segundo Plan Rexional Integrado de Enerxía e Clima 2030. En 95 medidas que se volven a regular tamén aquí na Lei do Clima. É unha normativa transversal feita dende o rigor. E aquí eu quero agradecer á Fundación da Universidade da Coruña todo o traballo que realizou xunto co personal da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. Como tamén quero agradecer o labor desenvolvido por este Parlamento pois as pequenas incorporacións que se puideron facer. Dende o día 16 de setembro, donde me consta pois ese interés que tivo este grupo, o Grupo Popular, pero tamén o portavoz Gonzalo Trenor, en que así fose. Só agardo que o traballo feito ata o de agora sirva para reflexionar dende hoxe ata mañá e que ese voto que anuncian vostedes en negativo se converta en positivo, ou ao menos nunha abstención. Creo que non sería bo para Galicia non emprender un camiño xuntos os tres grupos políticos e deixar de lado pois ideoloxías, porque ao final aquí hai obxectivos moi necesarios para todos. Isto non se pode convertir en algo como foi o caso de Belén, onde se foi todo o mundo sin ningún tipo de acordo. Por iso eu agardo o seu apoio, independentemente das diferencias que poidamos ter, porque hai obxectivos marcados e, sobre todo, porque é fundamental velar polos galegos e as galegas. Moitísimas gracias. Moitas gracias.
Rematada a intervención do Goberno, en un día que seguramente quedará marcado na nosa memoria, eu tamén me sumo aos desexos dunha pronta recuperación dos nosos compañeiros. Rematamos a sesión que será reanudada mañá ás 10 da mañá. Boa tarde e noite a todos e todas.